Nesta segunda sesión de taller contamos con Manuel García do Campo. Manuel García do Campo é doutor en Socioloxía, profesor na Facultade de Socioloxía, coa que temos moi escasas relacións, infelizmente. Tuvo esa facultade, e Manuel en particular, moitos traballos, algúns traballos con o fallecido profesor Juan Luis Dalda en materias de ordenamento territorial, bueno, materias que logo, se acaso, vos explicará. En todo caso, nos traémoslo aquí porque, en términos de habitar, hai unha componente fundamental. Si estamos aquí reivindicando unhas arquitecturas nas que o relevante non son os produtos, senón os procesos, a outra componente que reivindicamos, que habitualmente temos esquecida, son as persoas. É dicir, os procesos e as persoas son constituintes da actividade arquitectónica e da actividade arquitectónica no máis sentido amplio da palabra, de construcción do hábitat. Manuel, non sei se me queda algo por decir. Nada, demais. Perfecto. En fin, é máis que suficiente. El vai a propoñer unha metodoloxía, sabe que aquí é a aula de taller, el vai a propoñer uns xogos, é dicir, coas súas metodoloxías ou estrategias sociolóxicas, a vontade, como se di en portugués, non? Síntete libre de facer con eles o que queiras para chegar a estes objetivos. Eu teño que irme á miña clase que empeza hoxe, volverei en moi breve. Vale. Aquí quedades con nada. Bueno, pois nada, boas tardes. O que eu vos vou a propoñer para ver, estuve seleccionando algúns materiais, pero a idea fundamental coa que pretendía que nos quedáramos lígase bastante, digamos, á sesión de mañá, que é os procesos. Hai que falar das persoas, do hábitat, de onde viven. Aquí temos bastantes dificultades, aquí, en xeral en España, temos bastantes dificultades para ter datos sociolóxicos, ou, en fin, de que xente vive, de dificultades, de saber como a posibilidade de acceder á vivenda, quen pode, quen non pode. Vamos a ver algúns datos. Fundamentalmente, eu vou a propoñer, finalmente, que como vou a acabar, unha serie de cuestións. E casi no trasfondo de todo está a política. É dicir, como resolver o problema da vivenda para que se poda acceder a ela. En xeral, o esquema simple que ou de tal Parsons, que son sociólogos de, en fin, de primeira división, os máis relevantes que houve na historia. Non sempre, non entra en todos aí, pero, bueno, perdón, unha cousa máis que quería decir aí.
este esquema simple desta relación podía ser un pouco solo unidireccional, o sea, de que as persoas necesitan de alguna maneira resolver iso nunha sociedade moi simple, onde dice, bueno, isto resolvese pois, construindo unha cabaña ou unha tenda ou unha cova. Nas sociedades complexas que vamos a dar os saltos ata os nosos días. E hai unha intermediación, é dicir, hai unha cousa pública, entón isto o intentamos resolver dunha maneira colectiva e aparece aí o Estado. E a vivenda, ademais, aparece con ese valor de mercado, por un lado é a necesidade que tiñamos e por outro lado ese ben que na nosa sociedade capitalista ten un valor de mercado. Aquí poño, este é un esquema moi simple. E o filtro de esa relación é do que vamos a falar, de como resolver iso. Por un lado aparece a vivenda como unha necesidade e por outro lado como algo que ten valor de mercado. Veremos que podemos quitarlle parte do valor de mercado, en fin, o da necesidade pois é un estándar, ainda que vamos a ver unha serie de cousas dentro de segunda residencia, en fin, que non son tan necesarias, pero que sí teñen valor de uso, e isto entendido como a cousa pública, onde está a política. Este esquema é simple. Aquí poño o esquema de Estefanía, que está aquí sentada, que tamén é compañeira miña da facultade, que está facendo a súa tese doutoral sobre vivenda. E ela é auténtica especialista de vivenda. O esquema, en realidad, é máis complexo. Isto é un esquema moi simple. O esquema co que ela traballa é este, que poño aquí en negro porque son as componentes económica, política, cultural e demográfica, en fin, todo o que interveñe na produción da vivenda, pero que a mí me chega para, en fin, entendernos, lóxicamente, demográficamente pode facer falta menos vivenda, ou máis ou menos, está tamén ao nivel do prezo, de que suba, en fin, de teña máis valor, menos, a componente político porque hai marcos legislativos que permiten que haxa, que non haxa, e a componente cultural porque hai esa segunda residencia, hai transformaciones na sociedade, desestructuraciones familiares, etc., que fan falta que fan que cambie todo o sistema. Quedándonos con isto, co sistema básico, a outra cousa que quero traer é, bueno, a vivenda, vamos a diferenciarla como a tipoloxía de vivenda, censal, tal como se clasifica, polo menos ata este nivel, non? Hai vivendas principais e vivendas non principais, que son as baleiras e as secundarias. Esta diferencia pódese demostrar que é moi débil. Podemos agrupala en vivenda non principal. Vivenda principal é aquela que na práctica ten polo menos algunha persona empadronada. Reside alguén, pero que máis que reside, que pode estar encuberto, é que hai alguén empadronado. E entón, censalmente, nos aparece como vivenda principal, se hai alguén empadronado. E o resto das vivendas son non principais. En teoría, a vivenda secundaria é aquela que se usa ocasionalmente ou parte do ano. No censo 2001 manexábase aquilo de un mínimo de 30 días para ter esta diferencia, insisto, que é un pouco débil. E a vivenda baleira, e que eu meto unha serie de características que non son censais, pero que permiten diferenciar certos tipos de vivenda baleira. Por un lado, digo, a que está á venda, que está no mercado, e que ten un cartel que pon se vende ou está baleira, pero para alugar ou para vender, está no mercado. Outra que está fora do mercado. Vamos a poñer aí incluso a que está nun proceso especulativo ou, en fin, non aparece en ninguna parte, non está a venda, está ali, a teñen pechada porque hai moitos casos, non? Pero a ten un paisano por si a filla se casa algún día e ten ali a vivenda ou se os fillos van a estudiar a cidade, pero non está no mercado. Que é outro porcentaxe importante de vivendas porque hai que decidir que facemos con elas. E hai outras que teñen problemas contenciosos, técnicamente están fora tamén. Non se sabe que hai problemas de herdanza ou están sin acabar
sin licencia, sin construir, en fin, un embargo do banco ou calquera outra situación. Entón, técnicamente, non podemos contar con elas. Temos aí outras que non están no mercado, pero que podíamos facer que entraran no mercado, e outras que están no mercado, de vivenda baleira. Depois están as secundarias. Nas secundarias hai unha cousa que vou a plantexar despois, que é que o ben, en fin, a vivenda secundaria normalmente é a vivenda que se usa, que está ali, se usa máis ou menos, a típica vivenda de vacacións, de un mes, un apartamento na praia, pero que hai moitas vivendas secundarias tamén na cidade, que se usan ocasionalmente, no rural moitísimas, que están a casa familiar, de vez en cando, mellor o día de festa, se reúnen ali moitas, ademais, neste caso, como veremos despois ao ver os mapas. Esta clasificación xeral nos vai a permitir decir de que estamos falando en cada momento. Non teñen definición formal esas diferencias de baleira secundaria, outras sí, que a vivenda que ten alguén empadronado, pero que nos vale conceptualmente para entendernos. Depois temos o parque de vivendas, que son as vivendas que hai. Estes datos que corresponden para España, e aquí temos a vivenda principal, que máis ou menos foi crecendo, o parque de vivendas, aquí estou metendo desde o ano 2001 ou 2013, pero que vai crecendo o parque de vivendas, fundamentalmente está composto por vivendas principais, que máis ou menos son os 70%, o peso nesta escala, este en millóns, en fin, actualmente temos esos pouco máis de 25 millóns de vivendas, dos cales os 70% son vivendas principais. E aquí, nesta escala da dereita, en porcentaxe, canto significan as vivendas non principais con respecto ao total de vivendas? Pois vai baixando un pouco e está tamén nesta escala, estaba por riba do 30% e agora está aí no 25%. O 25% das vivendas, é dicir, o 75% das vivendas son principais e o 25% son non principais. Tamén para ubicarnos en onde estamos. En fin, o outro marco que quería poñer, isto quizá é máis coñecido, non? Que é a evolución da construción, aquí desde o ano 1991, o que foi o período este a partir de inicio do século, este boom que se chegou aí ás cerca das 700.000 vivendas anuais, non? A grande parte de vivendas libres e unha pequena parte de vivendas de protección oficial, e aquí o que se representa tamén na escala da dereita, aquí están en unidades. Na escala da dereita se representa canto significou en termos porcentuais as vivendas de protección oficial respecto ao total de vivendas, non? Que houve aí no momento do boom unha caída do peso da vivenda de protección oficial, non tanto pola caída en si mesma, senón porque significaba menos porcentualmente con respecto a todo o que se estaba construindo. Bueno, ese crecemento de construcción que houve aí en toda esa década, despois, como vimos, isto todo acabouse a partir do ano 2007, houve unha caída que probablemente se sea coñecida para todos vós, non? Drástica da construcción. O período previo do boom, ou da burbulla, todo isto supuso un crecemento desigual no conxunto do territorio, pero a lectura que a mí me parece máis interesante é diferenciar o hábitat, o conxunto de España en tres espacios urbanos: a cidade compacta tradicional, medida en termos de concello, os concellos que forman parte da periferia, que isto está feito polo Atlas da Vivenda do Ministerio, en fin, basándose no Atlas da primeira vez que se fixo no 2007, que define áreas urbanas, e hai unha cidade central e unha serie de concellos que metemos aquí periféricas. E depois nos quedan, o resto son rurais, pero nos quedan unha serie de concellos que non os podemos chamar rural, porque non podemos chamar rural a Monforte ou a Vilagarcía, non son ninguna cidade compacta tradicional na metodoloxía que estamos utilizando, ninguna periferia, pero metemos aí un montón de sitios, non son moitos, pero que son un urbano menor.
aquí damos uns criterios para ser cidade, pode ser unha cidade con área urbana ou sin área urbana. Pero hai uns criterios, non hai moitas cidades en España, eu creo que son 70 e algo, non? 76, simplemente, non? De periferia hai áreas urbanas moi grandes, periferias grandes, Madrid, Barcelona, que teñen moitos concellos, e outras máis pequeniñas, non? Santiago, 3 concellos, creo que son. E depois están 3 tipos de rurais, que están clasificados, esta é unha metodoloxía que empregamos nós, no grupo de investigación noso en socioloxía, e os rurais os clasificamos en función da estrutura social do rural, en un rural que chamamos manualizado, porque ten fundamentalmente traballadores manuais, outro que chamamos agrario, porque ten fundamentalmente traballadores no sector primario, e outro que chamamos desactivado, porque non ten unha cousa nin outra, só hai xubilados e xente maior. Isto clasificamos os 8.000 e pico concellos de toda España sempre nalgúna desas categorías. E nos dice, neste caso, bueno, este é o parque que hai en cada un deles, o sea, estes son datos censais, o censo 91, 2001, 2011, pero o que me interesa é isto, que son as tasas de crecemento medio anual da vivenda, porque é un indicador moi intuitivo, que ten unha lectura inmediata ao valor. Isto quere decir que por cada 100 vivendas se están facendo cada ano 1,79 na cidade. E nos permite comparar relativamente en función do que hai, ou sea, do crecemento que houve, neste caso, entre o 91 e o 2001, e nesta outra columna, entre o 2001 e o 2011, para saber onde se fixeron, para falar un pouco do peso que teñen as cidades, as periferias e os diferentes rurais. Entón, o crecemento, como probablemente sabedes intuitivamente, o máis intenso se produce na periferia, é onde se construiu máis. Se construíron, bueno, na década dos 90, por cada casi 3 vivendas, por cada 100 vivendas, outras 3 novas, cada ano. E se manteñen no rural, estamos en valores máis baixos, en xeral. Está crecendo, e se está crecendo máis na periferia, neste urbano menor, e incluso no rural manualizado, porque o rural manualizado, que é, na práctica, falando do entorno de Coruña que temos, no entorno de Galicia, as cidades que aparecen neste esquema de Galicia son as 7 cidades, nada máis. As periferias son, en fin, os concellos que entran aí, pero que son basicamente, no Atlas sale un área de Coruña bastante máis grande que os, aparte de sair, por suposto, Arteixo, Culleredo, Cambre e Oleiros, tamén sai Sada, e sai incluso algún concello que Abegondo, por exemplo, sai Carral, en fin, o Ministerio dá un área urbana moi grande. Noutras metodoloxías que temos feito nós non a incluímos, pero aí por utilizar a do Ministerio, non pelexarnos, dimos, tal. Sendo máis estrictos, nos queda mellor, en fin, o que sí, decimos, é un reparto desigual e fundamentalmente se está concentrando aí, e un pouco, recentemente tamén, un incremento da periferia cara a áreas que é todo o que no entorno dos concellos que están limítrofes a Carballo, que son rurais manualizados, non hai moita xente que traballa na agricultura, é toda xente que traballa na industria ou nos servicios en ocupacións baixas, dominando a estrutura social deses espacios. E se convirten nunha nova periferia máis afastada da primeira coroa, que non aparecen no Atlas da vivenda definida como área urbana, están fora da área urbana, pero que supoñen unha alternativa para moita xente que non pode pagar os precios nin siquiera da periferia de residencia, e crecen relativamente con intensidade. Esta é a seguinte peza que quería comentar, de onde está crecendo, onde foi a construcción no boom, cando había crecemento importante. A nivel de todo, bueno, é visto a nivel de mapas, estes mapas son de Estefanía tamén,
O que sí, en fin, están representadas as taxas de crecemento, non se ve moi ben, pero a cor máis oscuro é unha taxa de crecemento superior ao 3% anual. Que é só onde nos fixamos. Hai moitos espacios rurais onde non hai crecemento, se divisan máis ou menos nos espacios máis coñecidos, o corredor do Eixo Atlántico en Galicia. Na década dos 90, esta coroa que aparece aquí por Madrid, bastante ben formada, unha coroa aí que rodea, e que se ensancha, se vai máis longe na década seguinte. E aparecen, bueno, aparece, ainda que non se vexa moi ben con este dibuixo, pero aparece, aquí prácticamente nesta década crecen moitos máis espacios que na década anterior, aparece tamén o Mediterráneo como gran foco de crecemento a escala municipal. Este non é un mapa que vexades en moitas ocasións con esta escala, porque non se leva feito moito, pero, en fin, tamén hai procesos de contraurbanización en determinados sitios que aparecen bastante consolidados, especialmente nos Pirineos, en Cataluña, en fin. Entra dentro do que estamos dicindo que houve crecemento, que houve un boom, e ese crecemento se localizou fundamentalmente nas periferias, e que esas periferias se estenderon máis alá do que era a periferia estándar, cara a espacios rurales que se converten nunha segunda periferia, nunha segunda coroa. Vamos a falar agora, xa, despois dese marco, de como accede a xente á vivenda. En xeral, aquí, cando representei o gráfico, xuntei todas estas cousas que é a propiedade. Sexa totalmente pagada, esta cor totalmente pagada, o que ten pendente, que ten a hipoteca e sigue pagando, e o que ten a casa en propiedade porque a heredou, porque lla deron, porque foi unha donación, é dicir, esa é a propiedade, que son máis ou menos, excepto este é o aluguer, que é un 14%, máis ou menos, e as outras formas menores, en fin, total, 20%, vamos a redondear. É dicir, o 80% da xente reside en vivendas que teñen en propiedade. Esa é a forma de tenencia, o marco que temos en España. Bueno, isto ven sendo un pouco o mesmo esquema, pero aquí o que quero resaltar é esta idea. A propiedade, que son propietarios, non só é unha cuestión dos ricos, sino que se estende a todas as capas sociais. O modelo que temos en España é acceder á vivenda por compra. Aquí o que estamos representando é os fogares que teñen menos de 1.100 euros de ingresos ao mes, os que teñen de 1.000 a 1.800, ten o que teñen máis de 3.000. E, en xeral, as grandes diferencias do que son propietarios ou propietarios con hipoteca, máis ou menos, se moven nuns valores que son elevados en todos os niveis de renda. É dicir, o modelo é, aquí todo o mundo quere unha vivenda en propiedade, e como despois veremos tamén por algunha enquisa do CIS, estes, os que están en aluguer, que tamén están, bueno, este non sabe, non contesta, ou sea, que non contestan os ingresos, pero que non hai diferencias, sabemos que non hai diferencias, pero en todos os demais niveis hai efectivamente un pequeno nivel de incremento nas capas sociais que non poden comprar, que non teñen a capacidade económica, pero se mantén incluso os que teñen máis. E como veremos, dicen, o aluguer resolve unha situación de provisionalidade. Me vou a vivir un tanto, pero non sei se vou a vivir moito tempo, por lo tanto, ainda non me quero meter para comprar, e entonces o resolvo temporalmente cun aluguer. Isto interesa moito para despois decir, como finalmente imos a balance da situación e como resolvemos unha serie de cuestións, como resolvemos o tema do hábitat, en fin, este é o marco. Bueno, metí tamén eso donde vive a xente, en fin, prácticamente o 60% da poboación vive no que chamamos un piso, e un 30% nunha casa ou nun chalet habitual, máis un 11% hai que vive nun adosado.
Metín aí algunha cousa de tamén, en fin, marginalidade. En realidade hai que hai 3 millóns de persoas que viven relativamente con un espacio bo, vamos a decir, que viven ben, é dicir, menos de 3, é dicir, unha ou dúas persoas, fogares que só teñen como máximo 2 persoas e que teñen unha superficie de máis de 100 metros cuadrados útil, non? O dato que nos daba acceso. E por outro lado, collín, hai 1.200.000 persoas que viven máis de 5 persoas en fogares, en fin, en vivendas de menos de 60 metros cuadrados, non? Iso é para ver, cando estás falando de crecemento, de edificios, está a dicir, bueno, hai despois todo eso que é a superficie, a calidade, que non nos estamos metendo moito aquí. Non me estou metendo eu. Unha das razóns fundamentais que, como veremos despois, porque o poño, que permite que se acceda ou non se acceda á vivenda é o precio, que vai ser o elemento regulador que nos dicen as enquisas que é o que valora a xente. É dicir, que valoramos todos. Cando decidimos onde vamos a vivir, e decidimos onde comprar, é fundamentalmente precio. Bueno, aquí é a evolución do prezo da vivenda libre neste período. Metín tamén o solo na mesma gráfica para ver un pouco como a parte que repercute de como vai evolucionando. Houve, efectivamente, tamén desde 2007, como é coñecido, unha caída nos prezos da vivenda libre. E o gasto de vivenda da xente supón, bueno, aí estou metendo que, bueno, 45, a mitad da xente gasta o 30% dos seus ingresos en vivenda. En vivenda, teño algún dato máis que nos vai dicir, bueno, en vivenda unha cousa é pagar o piso, os gastos correntes do piso, pero se incluímos gastos correntes, é dicir, electricidade, non só comprar unha vivenda, pagar o aluguer, o que teña un aluguer, senón luz, auga, teléfono, que forma parte da vivenda. E se metemos tamén menaxe da vivenda, comprar mobles, etc., nos vai a subir bastante máis iso. Ademais, temos esta característica, este dato, que de media, facendo os cálculos, ao longo da vida das persoas, por término medio, unha persona vive en 3,1 vivendas ao longo da súa vida en España. Bueno, isto, dice, bueno, vamos a contextualizar tamén aquí isto. España, en o porcentaxe de poboación pobre, que se queda por aí, estamos nun nivel na liña de pobreza actualmente que esta, que é do ano 2013, dos datos do Eurostat. España está aí, igual non se ve con moita nitidez, pero está aquí onde poñemos esta liña negra no umbral de pobreza, que os que non chega no 50% da mediana, non? O 27%, máis ou menos, da poboación. Pero cunha situación crecente, desde o 2007 ao 2012, España está cerca da cabeza, está por riba Grecia e Irlanda, en fin, están aquí Italia, España, Grecia e Irlanda, os países onde máis creceu a pobreza, mentras algúns se diminuíron durante ese período e outros se incrementaron moito. Recentemente, esta é a situación coyuntural que temos coa crise, que supón un incremento da pobreza e España vai gañando posicións, vai subindo un pouco na porcentaxe de poboación pobre. Isto é, bueno, redundar un pouco no mesmo, pero aquí digo, se metemos vivenda, menaxe, fogar, gastos correntes da vivenda, etc., por termo medio, canto gastamos os fogares ou as persoas? Un pouco menos do 40% se vai en vivenda. O outro, en fin, vai en alimentación, e outro prácticamente no coche. Comprar o coche cada 10 anos, en fin, que supón boa parte dos nosos gastos, non que dices? Están aí o que significa saúde, en sí, non significa nada, non? Que gastamos nesas cousas, non?
vestir, en fin, unha pequena parte, pero o grueso, fundamental, traballamos para pagar a vivenda. Se metemos todo, tamén o homenaxe, en fin, eso se nos vai, todo o que gañemos na vida, pois cerca do 40% se nos vai en vivenda. E unha parte importante repercute no que é o precio da vivenda, que é o que vimos anteriormente. Que é o que se valora a hora de adquirir unha vivenda? Precio. O sea, no ranking onde vou a decidir, que valoro para saber onde vou a decidir? Primeiro, que haxa unha vivenda que se me asuste ao precio. O precio é o determinante máis importante a hora de decidir, casi do 50%, dice, quero unha vivenda tal. Despois aparecen outras cousas, como o tipo de barrio, que este cerca, que a vivenda este cerca da miña familia, cerca do meu traballo, a calidade da vivenda, etc. Pero é que teña un precio asequible. Bueno, isto xa me ten menos relevancia, pero fundamental, cando dices, bueno, cal é o hábitat onde queres vivir? Nun municipio, pero non no centro, non necesariamente no centro, senón un barrio que teña unha periferia, que teña certos atractivos, tal. O centro, a centralidade, valórase, pero non tanto, directamente as aforas, campo, costa, etc., noutros municipios diferentes, un pouco menos. Bueno, aquí metí unhas preguntas do CIS directamente que as copiei así, está dicindo na pregunta é, solo quienes tienen la intención de residir en una vivienda distinta a la actual, os que teñen pensado comprar unha vivenda. ¿Por qué preferiría unha vivenda en propiedad? ¿Por qué queren comprar unha vivenda? E os valores fundamentais, que é o cultural, quero tener mi propia vivienda. A maioría que funciona un modelo en España de vivenda sempre en propiedade. E despois, porque os alquileres son caros e con un esforzo adicional podo hacerme con mi propia vivienda. Entre eso e isto quedan todas as explicacións posibles prácticamente, non? É dicir, porque hai unha cultura de que a vivenda é en propiedade e porque ademais os alugueres son caros e non compensa. E outra cuestión máis que é para os que queren unha vivenda en aluguer, dice, os que teñen unha vivenda en aluguer, por que queren unha vivenda en aluguer? E a resposta é porque non puedo pagarme unha vivienda en propiedade, que explica fundamentalmente eso, en menor medida, por unha cuestión de previsión de traslado, por razón de estudios ou, en fin, porque unha situación inestable nesa localización. Traballo ou estudio de... E quedan dúas cuestións. Bueno, esta é a evolución da vivenda baleira, do stock de vivendas que hai no mercado por vender. É a cifra que nos dá o Ministerio, non? Bueno, houve unha reducción, en fin, que este é o stock total de vivendas que se dice que hai en España que están pendientes de vender, que calcula o Ministerio de Fomento, que houve unha reducción, o sea, que cada vez hai menos stock. A segunda residencia, que porcentaxe da poboación ten unha segunda vivenda? O 20%, o 19% da poboación. E este mapa sí que me interesa, porque onde está ubicada a segunda residencia? Fundamentalmente no rural. Aí non aparecen as zonas urbanas, non aparece a fachada atlántica en vermello, onde hai máis do 60% das vivendas censadas no concello. É todo rural, non aparece o Mediterráneo, en fin, é dicir, a vivenda secundaria é unha vivenda fundamentalmente rural. Non aparecen a costa, a praia. E é relevante para saber que política temos que aplicar coa vivenda secundaria. Volvemos un pouco ao inicio, e xa estou rematando. Para o falar de que facemos coa vivenda, coa política de vivenda. E temos dous grandes, temos unha liña continua,
un continuo que, por un lado, o ben entendemos a vivenda como unha necesidade e, polo tanto, aniquilamos o capitalismo, en fin. E, por outro extremo, está a vivenda unha mercadoría. Se a vivenda é unha necesidade, un se plantexaría o comunismo. Todas as vivendas as construe o Estado. E cando unha persona chega á idade de ter unha vivenda, como funcionaba en Rusia, non? Pois lle dan unha vivenda que é do Estado e pasará finalmente outra vez ao Estado. A usa durante un tempo, eso non é unha mercadoría. É unha necesidade, por tanto, se construen as vivendas que se necesitan. Ese é un extremo. No outro extremo, o modelo capitalismo puro. Aquí cada individuo maximiza os seus beneficios. Desregulación total. Cada un construe o que quere, donde quere, como quere, vende, deixa de vender e funciona o capitalismo puro e duro. E no medio, as posturas de intervención. É dicir, se non queremos ir a esa... Claro, se vamos a esta postura e a vivenda non é mercado, vai haber algunhas persoas, eso é unha cousa que decides vos. Aquí, en España, unha das cousas que fixeron crecer o PIB e que fixeron, ademais, que moita xente tuvera ingresos extras é porque hai ese funcionamento da vivenda como mercadoría, incluído en todas as clases sociais. É dicir, teñen unha vivenda que herdan os fillos, que compran, que venden e que supón algo, un valor a maiores. E, ademais, que fixo crecer moito o PIB durante tempos, quizá máis do que debía, casi, en fin. E no medio están o resto das políticas de intervención, que é onde temos que falar. Metemos algún tipo de política de corrección do capitalismo puro e do comunismo onde todo do Estado, onde ya eliminamos a propiedade privada e imos a outro modelo. Esas políticas de intervención, eu podo mencionar algunhas, pero non se agotan aí. E entonces, desde o Estado, hai a clásica dos precios tasados da vivenda, as vivendas de protección oficial. Hai a política de dimensionamento do solo no plan xeral, que digo, aquí deixo construir, vou a deixar que se construa, vou a impedir que se construa. Hai unha política fiscal que podo gravar a segunda residencia, que a vivenda este baleira, que non este no mercado, que cando unha persona vende unha vivenda ten que pagar moitos impostos polas plusvalías que xera esa venda. Podo facer unha política fiscal que me regule iso. Podo facer, ademais, bueno, nesta liña xa, a promoción pública, ou eu adquiro para non repercutir o solo, o compro como Estado, e despois deixo que construan promotores privados, pero non fago que repercuta moito o precio do solo, ou directamente construo eu como Estado as vivendas de promoción pública, que son políticas de intervención, e probablemente outras, que é onde decidir, bueno, que facemos aquí? E depois están outras políticas nunha liña que hai de Estado a individuo, unhas políticas de intervención un tanto máis individual, que é que dentro dese sistema nós podemos facer, non o Estado, senón nós, podemos facer unha cooperativa de promotores, mañá mesmo, e nos promovemos, compramos o solo, en fin, somos promotores, non? E tamén podemos ocupar, entrar na vivenda e dicir, hai vivendas baleiras, pois as collemos, sexan dos bancos, ou sexan do Estado, ou sexan de particulares. E entran dentro das posibilidades que temos. Estas son políticas diferentes. E lanzo xa, son as dúas últimas transparencias que poño. Unha serie de preguntas. O primeiro bloque é, empezo por facer unha pregunta. Fan falta máis vivendas ou hai vivendas suficientes? A pregunta é relevante, bueno, un pode pensar que hai vivendas suficientes, pero están aí, baleiras. Están non sei onde, na Coruña
hai suficiente vivenda ou hai que construir máis? Por un lado, hai unha parte da poboación que demanda vivenda, necesita pisos, necesita tal, e hai que darlle unha solución. Algún tipo de política hai que facer para que as vivendas que están baleiras salgan no mercado e que sexan accesibles por unha parte da poboación. E ainda así é posible. Se eu estivera falando de outro marco, diría, no outro marco, perdón, me explico. Se estuéramos falando máis de urbanismo, podería dicir, a mirande parte da xente que se vai a vivir ao Burgo é porque quere vivir fora da cidade, porque aquele entorno lle é máis favorable, ou é porque non pode pagarse unha vivenda na Coruña, cidade central, cidade compacta, tradicional. É dicir, as periferias que crecen moito son produto, vou a decir, dunha especie de aberración urbanística, de algo que non funciona, dun sistema que non está funcionando, ou é porque a xente libremente prefire vivir no Burgo a vivir no centro da Coruña, ou vivir no Burgo me dá igual donde, non? Ou na segunda coroa de Madrid, a 100 kilómetros de Madrid. Que ao mellor hai unha aberración urbanística que se necesitan vivendas en determinados sitios. Ademais, hai un montón de vivendas, se cargamos de fiscalidade a vivenda baleira ou secundaria, a vivenda que está aí sin máis, temos o problema de que facemos co patrimonio rural, que aquí en Galicia temos moito. Tamén, hai no por toda España, especialmente como vimos no norte. Pero que facemos con esa vivenda? O que ten unha casa semi-ruinosa, non un estado ruinoso técnicamente, pero unha casa bella, no rural, se lle cargamos a fiscalidade, a vai deixar caer. Pode ser que a deixe, dice, entonces non, entonces xa non cuido nada, o sea, se ande por riba teño que pagar, xa me custa bastante retellar cada certo tempo, arreglar non sei que, tal, para ir ali 4 días, entonces abandónase, xa está bastante abandonado, pero abandónase ainda máis o patrimonio arquitectónico civil que hai no rural, que é moito. Podemos, ademais, o primeiro é fomentamos casa construción en determinados sitios, en concreto nas cidades, ou non. O segundo tema é fomentamos o aluguer, porque parece que o aluguer entra dentro do sistema como que a propiedade non é boa, porque é o elemento fundamental do espírito do capitalismo, e, polo tanto, mellor é o aluguer. Para que haxa aluguer, o ben construe o Estado e ten vivendas de promoción pública que despois pode alugar, ou facemos que afloren as vivendas privadas e que se saian ao mercado en aluguer. As que hai. No sistema público, o sea, se o Estado se fai cunha bolsa dun paquete inmobiliario e dice, eu ahora vou poñer en aluguer ou vou a xestionar as vivendas que ten a xente, en fin, como se está facendo un pouco, tal, eu a decir, bueno, eu lle vou a garantir a esta persoa que vai a cobrar. Eu collo unha vivenda que ten unha persoa no rural, nunha vila, e digo, ti me das a min, e eu a poño no banco de aluguer, en fin, hai un problema un tanto de sostibilidade de todo iso, do que se vai alugar, se o fai o Estado, se hai para alugar en todas partes, porque hai unha parte que probablemente é a cidade, que é unha parte do territorio, donde eso sí vai a funcionar. Despois hai un montón de vivendas nas periferias, claro, na década 2001-2010, 2001-2007, non a década. En España incrementouse nese período en 6 millóns de habitantes. 5 dos cales chegaron de fora, pero ese incremento paralizouse. De feito, hai decrecementos na curva. Eso supuso que había que ter moita vivenda, que había moita vivenda, ainda non marcharon, están aquí e probablemente se queden para sempre, pero o ritmo de crecemento da poboación sí que tivo unha inflexión. O seguinte é como funcionamos, polo tanto, si fomentamos vivenda en aluguer, e como facemos. E un par de cousas máis.
Bueno, en xeral, a vivenda secundaria, a fiscalizamos. É dicir, o que teña unha segunda residencia, a prohibimos, en fin, de alguna maneira se limita que se poida ter unha determinada cantidade ou simplemente cargamos en impostos na declaración do IRPF ou na declaración patrimonial desa persoa que ten unha segunda vivenda, en fin, que teña que pagar por unha tanto e por unha segunda, pois moito máis, e así, gradualmente. E a vivenda baleira. Que facemos? Expropiamos a vivenda baleira as promotoras que non a dan vendido, que teñen aí no mercado pero non a venden, aos bancos, cargamos tamén fiscalmente todas esas vivendas, en fin. E hai que ter en conta que non só estamos falando, en fin, pode verse de unha maneira. Por un lado, temos unha propiedade que é actualmente dos bancos, que descoñecemos, polo menos eu descoñezo, cal é o volumen de vivenda do parque inmobiliario que está en mans dos bancos, porque non aflora ese dato, ou polo menos non o consigo, non? Pero o que hai no mercado son vivendas, é unha rede tupida de vivendas que é de xente, incluídas as que son da clase traballadora, que as pon en aluguer tamén, e que aí é onde se producen tamén impagos, e a situación é un tecido de, non é só casa unha clase especuladora, que pode haber, non? Pero que despois hai eso da especulación de baixa intensidade, non? Que colle a colectivos moi amplos das nosas sociedades. Isto é todo o que quería contar. É dicir, o modelo de hábitat que temos probablemente no diagnóstico é o modelo. Que temos? Que fortalezas ten este modelo? Que ten de bo e que ten de malo? Se facemos o DAFO, non? De fortalezas e debilidades, de oportunidades e de ameazas, non? Pero dicimos, este sistema, e a partir de aí, propostas estratégicas. Hai a Plácido decía, bueno, hai un xogo, se me permitides, eu faría unha primeira parte, se aquí os coordinadores de todo isto, colectiva, antes de poñerse a traballar en grupos, con respecto a unha serie de cuestións destas ou doutras, por suposto, non? Pero a primeira pregunta que lanzo eu é, bueno, aquí hai técnicos moi importantes tamén, non? Pero necesitamos vivenda? Cada un que pense no entorno que queira, pero necesítase construir máis vivendas? Ou paralizamos a construción, dicimos, nada, os arquitectos que se dediquen á rehabilitación das que hai, non construímos máis. Primeira pregunta. Facemos como aquelo de, en fin, un voluntario, ti, por exemplo, a tua opinión que é relevante especialmente? No sé si hay una diferencia sustancial entre Galicia y Andalucía, pero yo diría paralizar la construcción con las reservas de los lugares concretos en que el crecimiento de población, que supongo que serán pueblos concretos que no han estado dentro de la burbuja, que no sé mucho, ¿no? Pero si hay que decir sí o no, para paralizar. Porque tu percepción desde los movimientos es que no se necesitan viviendas, que hay viviendas suficientes. El índice de desocupación es alto. El 30, entre secundarias y vacías, el 30%. El dato que estamos manejando. Da igual que sea el 28, que el 27, pero por ahí andamos. No te soluciona el problema, pero te ayuda. Pero la mitad de ese 30% son viviendas secundarias, que se utilizan una parte del año, y la mayor parte en el rural. Luego, entre las viviendas vacías, las que son secundarias, bueno, hablemos solo de las vacías, son un 15% del parque inmobiliario, entre las cuales hay viviendas que están en el mercado. ¿Qué hacemos con ellas? Esas que están que ponen en el cartel, ¿se alquila? ¿O se vende? Claro,
dices, están pidiendo precios por encima de lo real. Por eso no se venden o se alquilan. ¿Cuánta gente tiene vivienda? Es que depende de la ubicación o localización. Habrá localizaciones en las que hay una mayor demanda y no hay oferta. Y habrá ¿Y cuáles crees que son? en las que El dato es, haría falta eso que tantas veces se tiene demandado, que es el registro de demandantes de vivienda. En fin, funcionó durante un tiempo, por lo menos en Galicia, ¿no? Aquella persona que quiera una vivienda, especialmente para el... Si entiendes la vivienda como una mercancía, evidentemente hay que saber oferta y demanda. Realmente, ¿quién demanda? Yo te vuelvo a decir, me preguntas, ¿hace falta vivienda? ¿Cuántos demandantes hay? Sabemos, las que existen vacías, pueden cubrir el número, cuánta gente demanda vivienda. Claro, bueno. Claro, hay una ecuación, una parte, sabes que los sociólogos hacemos muchas veces también esa ecuación por el método de la formación de nuevos hogares, en fin, dices, ¿cuántos hogares va a haber dentro de 5 años? Pero hay una cosa que, y para el planeamiento se utiliza el cálculo, pero hay una cosa que no funciona y es que lo que crecieron fueron las periferias. Que la ciudad expulsó a una parte de la población. Entonces, como la gente no podía pagarse la vivienda en el centro, se fue a vivir a la periferia. Ahora la periferia tiene un montón de población. Esa población está asentada y además hay eso que llamamos a veces la aquiescencia residencial, eso de estar contento con el sitio donde vives. Yo vivo en un sitio excelente, en fin, eso sí, descuidado por los políticos, que todo el mundo matiza, ¿no? Pero en las generaciones futuras, el hábitat lo visualizáis como es actualmente. Es decir, que hay una ciudad compacta, más o menos, una periferia, un sprawl, una ciudad difusa, con ciertas centralidades, pero compuesta sobre todo por viviendas unifamiliares y chales adosados, una ciudad amplia. Ese es el hábitat del futuro. Se están mezclando muchas cosas. Yo veo las estadísticas, claro, el 23% de la población española es pobre, ¿no? Y el 80% tiene una propiedad, es propietario de su casa. Claro, hay cosas que no me encajan, porque no hay nadie en medio. Pero cuando dice el 80% de propiedades, ¿se refiere a vivienda o a el 80% de la población? De la población. El 80% de las personas son propietarios. El 80% de las personas viven en una vivienda que es de su propiedad, en el hogar. En el hogar. Sí, la gente joven no la tiene, pero... Sí. Después, habría que ver qué es pobreza, ¿no? Porque el otro día en los casos, claro, la gente no tiene absolutamente nada y es un techado. Claro, eso es un planteamiento, eso sí que es pobreza, eso es miseria. Entonces, hay problemas complejos. Y después, lo que acabas de decir tú de que los centros urbanos desplazan por sus costes a las personas a la periferia. No es muy cierto. Hay centros urbanos que... Es cierto, hay oleiros, hay norte y sur. Es todo contrario. Sí, sí. Que hay gente que se escapa a la periferia por calidad, sí, no por temas económicos. Totalmente de acuerdo, sí, entonces, sí. Claro, no en todos los lugares, claro, ni en todos los núcleos urbanos. Entonces, al final, no se puede, yo creo que generalizar. O sea, siempre, ella acaba de hablar que, claro, Marinaleda no es lo mismo Andalucía que Galicia. Pues que dentro de Galicia no es lo mismo la costa que el interior. Entonces, siempre lo mismo. Es lugar. Un elemento de trabajo en un punto despoblado. Obviamente, alrededor de ese punto va a surgir una necesidad de vivienda, porque la gente querrá estar lo más cerca del trabajo posible. Si se tiene que desplazar durante 2 horas para ir y 2 horas para volver, alrededor de ese punto va a surgir una necesidad de vivienda, independientemente que a esas 2 horas exista un exceso o no.
Sí, no sé si funciona mucho así, ¿no? Porque la gente cada Dependiendo vez del tiempo. invierte más tiempo en los desplazamientos. Y en eso de la residencia había una ecuación, un binomio que se resolvía. Yo trabajo en un sitio, por lo tanto resido en ese sitio. Pero se rompió. Depende del tiempo, todo es gradual. O sea, Sí. hay media hora es asumible, en el momento en que pasas de media hora a una hora empieza a ser menos, de una hora a dos Va reduciéndose, sí. Pero artículos de... en Madrid lo de media hora es un sueño ideal. Tardar solo media hora al trabajo, en fin, es muy relativo. Va cambiando, sí, va cambiando. Pero es cierto, el gradiente valoras la proximidad. Pero efectivamente yo fui excesivamente sintético y, en fin, peca de simple. Pero el ejercicio que hay que hacer en política, de alguna manera tiene que ser poner una norma compleja a veces, pero que tiene que ser para todos y que tiene que causar los mínimos daños colaterales. El modelo tiene que funcionar. Por supuesto que como se escapó la gente a las periferias, que lo decimos muchas veces, es por arriba y por abajo. Aquí se hizo una vivienda prêt-à-porter que funcionó solo para unas determinadas capas sociales y los demás se escaparon, los que no podían pagar por abajo, que fueron muchos, y los que por arriba querían, en vez del piso de 3 habitaciones, querían pues una vivienda de 5 habitaciones y jardín, y etcétera, y que se fueron también. Pero esos tamén son que falamos moitas veces, que é a medida nunha parte do ciclo vital, non? Cando se crea o fogar e teñen fillos pequenos, que é como o típico, pues, ter a casa, pues, jardín, café shop. Despois, cando se fan maiores, moitas desas familias que por arriba se foron á periferia, despois queren volver a... No, porque llegan los nietos, eso es un tema. Pois por eso, se viven no centro, teñen que ir ao centro a cuidalos. Lo que sí es cierto es que debería adaptarse, pero sí que la gente necesita espacio. Y los abuelos tienen los miedos a los nietos, una cosa que antes no se veía mucho, pero que ahora es. Es muy complicado. Luego lo que tienes es que no se pueden análisis genéricos. Cada ciudad tiene una fábrica, tiene una instalación, cambia económicamente, es más potente, demanda vivienda. Está en crecimiento, demanda. Otras no, otras mueren. No se puede generalizar. Yo no digo para todo el Estado, pero ni siquiera para nadie. E se non se pudera generalizar non se podería facer unha lei, non se podería facer unha política. Es necesario hacer leyes para todo. Non é necesario, pero o marco que podes crear sin eso... Claro, pues hai unha alternativa que dices, nós xa temos unha lei do solo galega, tal, e podería haber incluso un marco máis pequeno. Dices, non hai unha lei do solo para todo Galicia. Hai unha lei do solo diferente para cada hábitat, para cada concello, para cada comarca. Poderías defender iso? No una ley, como tú entiendes, radicalmente diferente. Pues yo espero que haya caracterizaciones para cada lugar, si no, claro que hay. Una vivienda entonces genérica para toda España, hacíamos un proyecto, se nos cargaban a cualquier arquitecto, una vez lo pagábamos y ya está. Es que no sería absurdo. Claro, tiene que haber una adaptación al lugar. Moi ben, pois fala de adaptación aos lugares, de acordo? Fala de adaptación ao lugar, pero cal é a solución para a Coruña? No sé por qué. É dicir, necesitanse vivendas na Coruña? Básicamente, yo creo que la Coruña puede haber una demanda de viviendas, pero también se pueden rehabilitar muchas. O sea, no son políticas extremas. Hay zonas que se están deteriorando, se están dejando deteriorar. Se ve, por ejemplo, la calle San Andrés, que está en La Coruña, está muriendo, ¿no? Se empezó a rehabilitar algunas zonas, pero no se han atrevido con la calle principal, el problema. Y después hay otras zonas que se están rehabilitando con algunos problemas, como el casco histórico. Y siempre es muy problemático la intervención en el casco histórico. La solución no es única, es que yo creo que dentro después de la propia ciudad habrá matices. Como es ciudad escolar, no tiene que ver con los mayos. Yo defiendo que la intervención tiene que ser concreta. Yo espero que el médico me opere mi pierna con mis problemas de mi pierna, si está torcida, si es más corta, si es un poco más grande o menos grande. Y no me aplique un programa de operaciones de piernas genérico.
que ninguén está falando disso, pero, sin embargo, eu quero que o médicos me diga, cando vou ao médico, que non só me diga, mira, a ti o único que me preocupa é o teu caso. Eu quero que me diga cal é a esperanza de vida da enfermedade que eu teño. Que me diga a media, que a calcule e que me diga. Creo que, claro, es que es diferente. Yo no creo en estadística. Yo creo en estadística, los parámetros que valen para los políticos y que, gracias a Dios, no se cumplen nunca ni en elecciones. Sí, pero que en eso estamos de acordo, pero que non hai que creer nela. O único que atese para decir sei que hai xente en paro e ademais sei que hai vivenda baleira, te podo decir canta, sei que hai vivenda por rehabilitar. Eso é a estatística, é simplemente facer unha ciencia do público, do Estado, do status. Non é nada que haxa que creer como a religión, non é ningún dogma, é simplemente unha ferramenta que te pode axudar a planificar. Ti dices, vou a facer un plan xeral sin ter en conta as previsións de crecemento. Dices, non? Como eu tal, de alguna maneira fai unhas previsións, dice, necesitas porque ven xente, porque hai inmigrantes, porque hai traballo ou por algunha outra razón. E entón, tes unha ferramenta que non ten que ser dogmática e dicir nin sí nin non, senón que eu estou de acordo contigo, pero que eso non quita órdago a todo, non? Por ejemplo, una política educacional que consiguiese cambiar la percepción española, que es general, y todavía más acentuada en Galicia, de la propiedad. Y la gente de vuestra primera decide que, bueno, no es ventajoso tener la vivienda en propiedad. Es ventajoso, pues, bueno, una vivienda, pero no hace falta tenerla en propiedad. Cambiaría radicalmente el panorama. Por ejemplo. De acordo. A pregunta é, en xeral, a nivel técnico, desde todas partes está dicindo que hai que facer unha política que aminore o acceso á vivenda en propiedade. En xeral. Non todo o mundo. De feito, hai algúns traballos que dicen, por qué? É dicir, o modelo español de vivenda en propiedade ten algún tipo de beneficio? Ten algunha cousa boa? En comparación con que? Eso. Xa que vas facer unha política só aplicada a tal, non compares. Dices, ou compara, pero quero, si cando estamos comparando, podemos decir, aquí o problema que hai é que hai capas da poboación que non teñen, hai un proceso crecente de pobreza, capas da poboación que non poden acceder á vivenda, nin en propiedade, nin en aluguer. Non puxen aquí tasas de paro, por poñer máis estatísticas, pero que xa sabemos que estamos prácticamente á cabeza de todos os rankings, en fin, e outras, pero hai prácticamente cando faz os cálculos, hai unha maneira de calcular o que é moi sencilla, que Estefanía coñece moi ben, que é para saber a vivenda que se necesita nunha determinada localidade, mides, contabilizas o número de mulleres que hai nunha determinada idade. Te dá unha aproximación, non é o real, pero dá unha aproximación, porque normalmente constitúense fogares, e un indicador é as mulleres a partir dun determinado umbral. E lle podes restar as mulleres que hai no umbral dunha determinada idade. En fin, é un método de cálculo, pero eso nos podría dar as vivendas que se necesitan nun momento dado. O que pasa é que a necesidade ven modulada pola poboación que se expulsa. É dicir, pode que na Coruña non se construísen vivendas para nada coa necesidade que había históricamente na última década, porque en boa medida, da igual que se xan por arriba ou por abaixo, pero se estaban marchando. E, polo tanto, había o mesmo porcentaxe de vivenda baleira que coa necesidade que había teórica, demográficamente, coa necesidade que había. Daba igual, porque se marchaban a concellos que estaban crecendo cada ano en 4.000, 5.000, cada ano non, cada década censal, non? En fin, todo o que era a periferia da Coruña crecendo enormemente, e ademais, no censo se lle pregunta a xente, onde resides agora? En fin, onde estás cesado? E onde residías hai 10 anos? E pódese comprobar facilmente onde residía a xente que vive en Oleiros, 10 anos antes, nos censos anteriores. É dicir, todo a expulsión da cidade central.
pola razón que sexa. Polo tanto, non funciona a necesidade é, se eu quero ter un modelo de cidade, un modelo de hábitat, máis sostible ou menos sostible. Eso é o primeiro. Porque se dices, non, eu quero a cidade difusa, o sprawl norteamericano, que se estenda por aí, que cada un viva donde queira. E non hai modelo. Un modelo, se os centros de traballo se ubican cada un donde sexa, eso en primeiro, en vez de decir, non, primeiro vou ordenar, vou a decir onde están os centros de traballo e onde está a residencia, porque esa é a vocación do urbanista. O outro, que funcione sin un plan previo, sin unha figura de planeamento, incluso das que non hai, de escala maior que o plan xeral, que nos deu desenvolvemento do territorio no seu conxunto, que é estratégico. Aquí, en Galicia en concreto, apostouse por un espallamento dos parques empresariais por todo o territorio, polo rural, en fin. E a poboación teimou en concentrarse na fachada atlántica, deixando moitos parques empresariais como unha especie de esqueletos, comprados, eso sí, esperando o momento que non hai maneira de ubicar ali unha empresa porque o solo está vendido, pero que non hai unha empresa montada. Porque, ademais, se fixo con cartos públicos, se vendeu a precio moi barato, que inmediatamente avispados locais, que non eran grandes especuladores profesionais, compraron por si acaso o seu taller ou a súa tal, lle facía falta, ou era unha oportunidade para comprar algo, total non eran moitos cartos os que había que gastar. Está todo vendido en todos os parques empresariais que hai por toda Galicia, que non hai onde montar, e hai que construir novos parques empresariais para que as poucas empresas que se instalan teñan onde instalarse. Pero o planeamento, incluso o descoñecido ata agora polo urbanismo actual, de desenvolvemento socioeconómico estratégico, de decir, eu non quero o xogo do alcalde do listillo que me negocia coa administración e me convence tal, non. Vamos a falar de modelos. Vamos a discutir de modelos e de filosofía. De que é o que queremos. Vamos a facelo cos exercicios que queirades. Pero non deixalo, saberei no momento, a ver que fago, porque ali me adapto, porque o mellor é contraproducente con outras variantes. Non hai que no discuta no momento, porque hai que velo no documento. E que sexa público e que o vexamos todos. Cada un desde a súa perspectiva. Eu podo creer que se necesita vivenda na Coruña por unha cuestión que vai máis alá da cifra demográfica. Porque creo que houve un proceso que expulsou poboación que sigue pasando así, que sigue sendo así, pero que pode precisarse unha regeneración nun proceso de reurbanización que permita, en fin, é certo que hai que reubicar os parques empresariais, os polígonos, en fin, pero que iso entra dentro. Aquí estou simplificando moito porque estamos facendo un exercicio de hábitat, que é o que queremos. Podemos rehabilitar, xa se está rehabilitando, quizá non o suficiente, estáse rehabilitando. Non sei se iso é suficiente a día de hoxe, ou habería que ter unha oferta máis grande para poder intervir en prezo, porque o prezo é unha determinante clave. Como se intervén no prezo? Porque dá igual que reseneres nos procesos de gentrification que se están facendo en determinados cascos coa rehabilitación, o que se está expulsando a determinada poboación porque esas rehabilitacións son carísimas. O sea, convirten os pisos despois en algo que ninguén pode pagar, máis que determinadas clases sociais que son os que se poden quedar a vivir no centro. Nos barrios onde se producen as rehabilitacións. E na pescadería, nas zonas onde... cando se faga o de San Andrés e cando se faga eso, o único que vai pasar é que agora vivendas de baixo prezo, o único non, é posible que pase iso tamén, non? Que vivendas que agora están con rendas baixas que pasen a ter rendas máis elevadas, simplemente con procesos de rehabilitación. De que outra maneira podes intervir no prezo do mercado? Podes intervir, porque é un clásico da economía, se ti tes vivendas
lle exposa un prezo determinado ou buscas a maneira que os precios estén baixos, os demais se teñen que adaptar, porque senón non gañan nada. Entendo eu. Eso fue lo que hicieron con el suelo industrial y no funcionó. Con cual? Como acabas de contar el suelo industrial. Eso fue lo que hizo el Estado. Expropiar suelo a precios agrarios, reconvertirlos, o sea, especular, convertirlos en suelos industrial y venderlos a determinados. Sí, pero non A precios funcionou baratos. porque fallou unha cousa, entendo eu, de que no solo industrial é solo industrial e non vale para, é dicir, eu te vendo isto por un determinado período de tempo para que desenvolvas unha determinada actividade, é dicir, non é unha venda en realidade. O solo é meu, ti desenvolves aí unha actividade, incluso a podes transmitir, sempre que teñas unha actividade. Pero o que non vale é se non devolves a actividade, porque ten que haber unha cláusula que diga, se non devolves a actividade, isto ten que revertir. O que eu estou dicindo dos alugueres, ou de intervir no prezo, é, vamos a supoñer que hai promoción pública e que se coloca o Estado vivendas en aluguer que é del, que é do Estado, do Concello, da Comunidade Autónoma, as pon no mercado a un determinado prezo para regular prezos. A outra maneira é poñer precio taxado. Bueno, non quero soltar un mitin, que parece que estou soltando. Son consciente. Non é esa óptica, senón que é, en principio, será unha reflexión pola vosa parte. Eu non sei se vemos porque eu aquí marquei uns problemas, uns interrogantes, e o mellor vos decides, é que eso está mal feito desde o principio. As cuestións non son esas. E son outras. Entón, cales son as cuestións? Yo creo que el problema de base de todo es hasta dónde queremos hacer negocio, porque lo que tú dices, se puede llegar a una solución regulando algo, siempre y cuando no vayas a hacer negocio después de eso. Tú no vas a hacer como en los polígonos industriales, un parque industrial que luego vas a vender favoreciendo que otros especulen y que al final no se construya a la esperanza de una especulación. Si intentamos dar una solución con un parque de viviendas en alquiler, evidentemente tienes que asegurarte que no se pueda especular con eso. Y entonces la pregunta realmente que subyace es hasta dónde podemos negociar con la vivienda y hasta dónde es un valor de mercado, hasta dónde es realmente ese bien. No sé. Supongo que... Total, o sea, recuerdo que se parte unha clave. E, polo tanto, estás dicindo que hai que poñer vivenda pública en aluguer. A mí sí, evidentemente. De maneira tal, vamos a ver agora, dito así en outras palabras, do que se traballáramos como un cuarto, en fin, un cuarto non, vou a decir que en vez de o 40% que gastamos en vivenda, o 30%, un tercio, do que traballamos, do que gañamos, o destinamos a vivenda, a comprar unha vivenda. Se non compráramos unha vivenda e tuviéramos unha vivenda, vamos a decir, semi-gratuita, poderíamos deixar de traballar un tercio da nosa vida. O contribuir al Estado con ese dinero. Es que... Porque hay un tema de fondo, ¿no? Hablábamos antes de médicos y el debate de lo público está muy sobre la mesa. Asumimos que la educación es pública para la mayoría o para quien quiera y que y quien no va a pública es porque no quiere. Y la salud igualmente, ¿no? Pero si una persona cobra 3.000 euros al mes, no puede decidir dar su dinero al Estado o a lo público, que es todo el mundo viviendo en una vivienda pública, ¿no? No sé si me quedé un poco pillada el otro día con un programa de salvados y el narcotráfico y la burbuja inmobiliaria, ¿no? Pero parece, o sea, como que si alguien quiere consumir droga no puede comprarla de manera legal. Si yo quiero vivir en una casa, no puedo decidir no contribuir a la burbuja, ¿no? No tengo esa opción, a no ser que sea de un perfil social muy concreto, que en gran medida tampoco puedo porque no habrá oferta para mí, porque no existe, ¿no? Entonces,
una persona cualquiera no puede decidir resolver su problema de vivienda como resuelve su problema de salud o de educación. Y teniendo en cuenta que es una necesidad básica y reconocida en la Constitución. É dicir, pasa porque o Estado constrói. O Estado, comunidades autónomas, concellos, para que esa vivenda pública. Pero es que lo han hecho y lo han dejado ir al mercado. O sea, no es que digan no sabemos hacerlo. Lo hemos sabido hacer, pero dejando que se fuera el dinero y el capital construido, digamos. A vivenda de promoción pública é como a antigua beneficencia de sanitaria. É dicir, é unha cousa marxinal para xente que non ten ningún tipo de recursos, non para o conxunto da sociedade. Bueno, só ahora. Quero dicir, no seu día, durante décadas, a vivenda de promoción pública foi unha das principales formas de acceder á vivenda. Que pasa que, como día, co tempo se foi deixando cada vez que a construcción se fora indo máis ao mercado libre. Pero, bueno, no seu momento sí que foi importante. La WPO tuvo limitaciones muy fuertes de venta, que fueron eliminadas por la presión social. En la protección oficial. Sí, la WPO. Sí, La pero la WPO pública... te la vendían, la VPP es otro caso, pero la WPO te la vendían y tú no podías venderlas en un plazo de años, lo cual es lógico para evitar la especulación. Evidentemente a los 25 años especulabas igual, claro. Pero el tema es, que lo insinuó un poco Eduardo, es que el problema está en que la vivienda, la gran parte de la población española, por eso la quiere en propiedad, es no porque esté en contra de la especulación, es que la gente lo que quiere es especular también. O sea, gran parte de la población prefiere la vivienda en propiedad porque es un hecho con lo cual tiene y llegado el momento es un ahorro. Entonces lo está usando como un bien económico, no como un bien para vivir. Gran parte. Porque si no, porque el 80% se dedica a comprar, como locos. Pero tú no puedes especular la vivienda en la que vives, porque vives en ella. Ya. Pero Es un patrimonio. Podrás cambiarla por otra, pero ya, si la cambias por otra y el precio es muy alto, no la puedes cambiar. Pero, ¿qué piensa ver de la gente? Si yo pago un alquiler, pierdo. No tengo nada, estoy haciendo un consumo, ¿no? Mientras que si me aprieto más el cinturón, me esfuerzo, tengo una propiedad. Y ya tengo algo. Sí, esa visión que cerca tamén está favorecida por unhas políticas fiscales que se desgravaban, hasta hubo anos que desgravaban por a compra de segunda vivenda. Pero antes... también eso ha provocado que haya muchísimos puestos de trabajo. Es que esto no está mal. Todo está en la cadena. Claro, la desgravación, porque la producción inmobiliaria hacía crecer. Claro, porque se fomentou a construcción como un motor económico tamén. Normal que hubiese eso, para favorecer el desarrollo económico. Bueno, porque se optou pola construcción de vivenda. Bueno, Vivenda y turismo. A nadie le pusieron una pistola en el pecho para que comprase no? allí a nadie. Hombre, no, unha pistola no, pero quero decir, como modelo que por lo que se optou de crecimiento Que haya económico. comprado una vivienda, que le hubieran puesto una pistola en la sien y compra aquí. Pero eu estou falando noutros términos. Estou falando que o modelo económico polo que se optou en España de crecemento foi construcción e turismo. Entonces, si é un modelo económico para crecer económicamente tens que construir, tens que favorecer que a xente construa. Obviamente a nadie obligaron, pero joder, si... Perdón. Os cartos gratis para que se compre para comprar unha vivenda e ademais des desgravacións por comprala, jolines, a ver, cada un fai os seus cálculos e digo, obviamente me compensa comprar antes de alquilar, quero decir que se favoreceu. Obviamente a ninguén lle puxeron unha pistola, pero jolines. Ahí entraremos en otras cuestiones a valorar. ¿Por qué se disparó el precio de la vivienda? La construcción, pues aquí un profesor. Hombre, yo creo que en 10 años no cambió mucho el precio de la construcción. El precio del suelo se disparó. Los beneficios de promoción tampoco se fueron tanto. Los beneficios siempre tributan. Con lo cual, a lo mejor lo que hay que ver es qué políticas se tienen donde se produce realmente el desfase de precio, que es el inicio, quien vende el suelo y quien puede actuar en la venta del suelo sobre los municipios, con unas políticas coherentes para evitar que haya fugas para aquí o que los trasvases de población sean coherentes y luego evidentemente grabando los beneficios de una productividad, o sea, de una producción económica.
creo que el Estado sea el promotor, pues no lo sé, porque los impuestos hay que tener mucho cuidado con ellos. Y además en estos momentos donde hemos decidido que la construcción no sea motor de PIB. Claro, entonces vamos a producir coches, ya lo decíamos alemanes antes, estamos probando. Y la van a hacer mejor. Entonces, el problema es que la vivienda subía 18%. Y el problema es que gran parte de la vivienda de España no son los dueños los españoles, son los fondos de inversión noruegos. También tiene un 15% de pobres, según una estadística que he visto. Claro. Eurostat. Bueno, no sé, yo, claro, tiene narices, ¿eh? O sea, no sé, esto de Noruega y el 15% de noruegos pobres, claro, depende, claro, donde pongas el límite, está claro. Eso es fácil, el límite lo puedes poner donde quieras, ¿no? Entonces son temas muy complejos. La verdad es que otra cosa importante. Volvemos al principio, estamos hablando otra vez de si queremos hacer negocio con un bien básico que es el suelo, ya no hablando de vivienda, hablando de suelo. Se encareció la vivienda por los precios del suelo y por todo el negocio que estaba detrás. Bueno, por lo que sea, pero estamos hablando de eso, de si queremos un bien que sea un bien básico o un negocio. Que hiciese negocio el Estado o los particulares, me da igual, si hizo negocio igual. Hay que hacer algo para cambiar eso, pues si se empieza, por algún lado hay que empezar. Ahora, a mí me llama la atención que digas que el gasto, lo consideras por persona, el gasto medio por persona vivienda o por familia. Creo que el que presenté será hogar. Será hogar, sí. Hace 25 años, estaba por la carrera hace 26. Hace 25 años, un máster de dirección de inmobiliarias. En aquel momento se consideraba que el gasto medio familiar no debería de superar el 30%. Sí, ahora es igual. ¿Vale? Ahora es igual, se supone que no deberías pagar más del 30. Bueno, es lo que se consideraba hace 25 años. Y digo que ahora también Y ahora es lo que se considera poco. ¿Me quieres decir cuántas hipotecas, cuántos pisos se están pagando con el sueldo de unos? Muchísimos. Muchísimos al 50%. A mí esa estadística me sorprende. Yo estoy convencido que es mucho más alta. El destino de las familias a vivienda es... Pero vamos, no sé si el 50 o el 60%. Hubo años que era incluso 60. Sí. Claro. Se estima que el 30 es lo ideal, pero... la estadística pone el 30, hemos visto ponía el 30. El 30. Sí, pero A mí me parece imposible. vamos a ver, a estatística sale o 30 cunha lógica que eu collo, neste caso puxen datos da enquisa de presupostos familiares, que sabedes que é unha enquisa continua, neste ano a mirei eu, en fin, a recollín esta mañá, e a colguei aí actualizada do ano 2013 con base a enquisa de presupostos familiares do ano 2006, en fin, a base da cesta da compra, non? E sale todo o conxunto da poboación. Entre esa poboación hai moita poboación que ten pagada a vivenda, xa, que acabou de pagar a súa hipoteca. En realidade, o gasto da xente que soporta unha hipoteca solo a que soporta unha hipoteca é maior. Eu digo, por termo medio, en xeral, porque algúns a pagaron, e agora xa non a pagan, a estiveron pagando mellor o 50% ou 60%, e agora é... El índice de pobreza. Los recursos son menos para pagar lo mismo que era mucho. Y por eso aumenta la pobreza. Na pobreza, en fin, que non é a nosa guerra hoxe, pero efectivamente é un indicador relativo que mide os que non chegan a unha liña, un umbral de pobreza que depende de cada país. Hai países moi ricos e os que non chegan ao 50% da mediana do salario, pues, esos son os pobres, non? Se mide por aí, con ese corte. Se dices, aquí os que non chegan a 300 euros son pobres de ingresos. Cantos hai? Tantos. En Noruega é que non cheguen a 500 ou a 600. Son máis ricos que estos, pero ali son pobres. Non sei canto custa unha vivenda en Noruega, pero a vivenda quizá non é comparable, pero como se compara no precio de paridade de poder adquisitivo, con un kilo de arroz, ou outro indicador máis fiable. En fin, se eu fago, vou a facer unha cousa un pouco diferente, que é un xogo democrático, para quen queira. Se eu pregunto a man alzada, canta xente partidaria aquí de que o Estado promova promoción pública, é dicir,
promova, construa, en fin, construan os constructores, pero promova vivendas propias e que as poña no mercado fundamentalmente en aluguer, que haxa vivendas, para que esa opción de, que é o que decías ti, que a paradoxa que efectivamente aquí a xente sabe, porque senón non se explica a realidade que temos en España, que adquirir unha vivenda é ter un valor, que algún día vas a poder transmitir, vender, ou, en fin, non? E son cartos. E o aluguer é gastar, é un gasto. E o outro é unha inversión. É a mentalidade que coñece un pouco todo o mundo, e que probablemente, ademais, en Galicia está moi arraigado, porque a xente é moi propietaria tamén no rural, non? Pero a pregunta é, quenes son partidarios de que o Estado, e o Estado no seu conxunto, comunidades autónomas, concellos, como en Europa, que o Estado promova máis? Hai partidarios? Era unha pregunta, é promover construcción ou promover aluguer? É dicir, promover, vale, ti podes decir rehabilitación, se adquire de alguna maneira, pero que o Estado se fai propietario de vivendas, o normal é que o que defende unha determinada postura é que as poñan a aluguer, porque se as vende, volvemos á roda. O sea, é o que pasaba tamén coa vivenda de protección oficial e todo iso de decir, esperamos unhos anos tal, que as poñan a aluguer a un precio donde se considere, como dice a compañeira, unha necesidade, como a sanidade, como a educación, te cobran unhas tasas, pero que hai isto cambia o concepto e a vivenda deixa de ser o tan escorado que é de valor de mercado. Haberá quen, como na sanidade ou na educación, dice, eu vou unha vivenda libre de mercado, porque haberá uns estándares, unhas calidades, en fin, tal, pero que queira vivir nun pazo, tal, pues pagará, haberá probablemente esa posibilidade se se lle deixa, non? Pero a pregunta é, despois vai haber unha inversa para ver quen dice, no, eu non o quero, porque quen Ni la hora para poder elegir. elexide, pero aquí en Galicia sempre hai, depende. Ninguna cousa nin outra, non? Que é a escapatoria tradicional, non? Pero hai alguén que diga que sí, sabín que había xente tal. Alguén que este en contra diso, que diga, esa non é a medida. Cal é o argumento? Yo no creo que sea la solución ideal. A lo mejor una mezcla, pues sí, no sería. Mira, el empresario no es tonto. El empresario va a donde puede ganar dinero. Sería idiota si no lo hace. Yo creo que si tú quieres realmente fomentar la política de alquiler, lo que tienes que garantizar es que tú vas a hacer una inversión, un inversor, que puede ser un inversor individual o un inversor grande, es decir, una empresa, una persona o una empresa, el que invierte, le tienes que garantizar que tiene su dinero seguro. Eso, en primer lugar. Si yo puedo decidirme como empresario, en vez de hacer una promoción para vender, puedo decidirme hacer una inversión para alquilar. Y puedo entrar al juego de entrar a alquilar como alquiles tú como Estado. Yo voy a alquilar en 300 euros una vivienda de 3 dormitorios. Yo como empresario puedo entrar a ese juego. Puedo coger mi dinero, yo lo tiene al 0,5% y puedo decidir, hago mis números y digo, me es rentable. ¿Por qué no lo voy a hacer? Porque la legislación que me protege a mí como propietario, ¿vale?, frente a un inquilino que se pase en sus límites, sabes que existe eso, existe mucho, no me defiende a mí como propietario. Con lo cual mi inversión está en riesgo. ¿Vale? El número que yo hago de inversión está en riesgo. Entonces, hombre, si el Estado, si ahora yo me pongo como Estado y digo, yo voy a hacer mis números y no tengo mi inversión garantizada,
pues yo le tengo que decir al director general de esa compañía que es el Estado, lo estás haciendo mal, porque no estás protegiendo mis impuestos. Porque vas a permitir que a lo mejor un inquilino no te pague, que esté 2 años dentro de esa vivienda sin aportar nada por ella y jodiendo a otro que a lo mejor la necesita más y que sí podía pagar. ¿Vale? Es una cuestión simplemente de entrada y de salida. É dicir, vamos a facer un exercicio a ver se é real ou non, porque todos estamos no mundo e sabemos o que hai. Un aluguer barato, cutrillo, na Coruña vale 400 euros. 300 a cuartos sin ascensor, en fin, mal. Máis barato na Coruña debe haber pouco, eu non ando moito por aí, pero tal. Unha hipoteca, non dun piso moi alá, en vez de 300 ou 400, 500 como moito. Botas contas e dices, gasto 400 euros nun aluguer, non cando tens 20 anos, pero sí cando tens 50, non? Botas contas e dices, non vou a estar pagando 400 euros tal. Pero, agora a pregunta non é esa, é, ti pagas solo 50 euros por un aluguer, ao mes, porque estamos falando de poñer, o Estado construe, promove, pero a vivenda non é unha mercadoría. Entón, o que quere poñer o aluguer por 300 euros, di, non, que me vai a coller esta vivenda? Se o Estado me está poñendo aquí vivendas boas por 50 euros. Efectivamente, o Estado convirte, pero que isto é como moitas outras cousas, a veces cando falamos non de vivenda, senón de transporte, que é unha cousa que funciona tal, pero cando non se considera eso como unha prioridade de Estado, entón, se o Estado promove, dice, eu non vou a recuperar moitos cartos, vou a ter un mantemento, prácticamente, de todo isto. Pero lle estou cobrando unha persona un precio, pero vou a regular tamén o prezo libre de entrada. Non necesito nin siquiera, despois o Estado irá facendo e refacendo, pero o que quere alugar despois en privado, neste sistema actual que temos privado, é, se eu quero alugar ou vender, ou baixo o prezo, ou senón non vendo, porque teño unhas vivendas aí suficientes para a demanda, suficientes. Ainda que sexan nunha calidade moi estándar. Eso é intervir. Hai un problema, hai un mantenimiento. Y además del mantenimiento, esa gente que alquila por 50 euros va a querer especular también, evidentemente. Pero de alguna manera lo puede acabar haciendo. Se lo alquila a un tercero sin un contrato, por ejemplo. Coño, pero es ilegal, joder. Claro que es ilegal, pero... También puede votar un puticlub, pero es ilegal. Claro que es ilegal, pero vivimos en un país que se hacen cosas así todos los días, evidentemente. Se están hablando de regular un mercado y unas cosas, o sea, no estamos hablando de la legalidad. Claro, pero me refiero que no todo es tan simple como decir, vamos a poner viviendas a 50 euros. Joder. Non todo é simple, entón, como é complexo, que facemos nada, o cal é a propuesta. Me refiero que habría que regularlo, como estabas diciendo, pues con leyes nuevas o de alguna manera. Pero me refiero que esa gente que consigue sus alquileres a 50 euros seguramente van a querer especular también. Pero ¿por qué? Porque no puede. Si tú haces ese alquiler, la condición es que no vas a poder especular. Pero, La vas a firmar perfectamente. pero depende. La sanidad. En España, en todos estos países, la sanidad, por ejemplo, es acojonante. Sales fuera y alucinas el color. Entonces, ¿por qué que nadie especula con la sanidad? Porque la sanidad de Estado es muy buena. Nadie puede competir. Claro. Entonces, ¿cuándo no habría lo que tú dices? Que eso es cierto, ¿eh? O sea, hasta ahora sí. Claro. Cuando baja la calidad desaparece. Cuando baja la calidad desaparece. Pero claro, también tiene un límite de los impuestos. Entonces, lo que dices es cierto. Hay vivienda de promoción pública que la gente alquila muy barata y que realquila. Esto lo conocemos todos. ¿Pero por qué? Porque no es suficiente para todos. Ese es el problema. Sí, bueno, claro. En el caso de que Y haya otro suficiente problema para todos, también sí es sería que es cuando haya para todos, que es el tema del mantenimiento, que es gravísimo. Cuando el Estado se carga con el mantenimiento, que somos todos muy partidarios de este tipo de cosas, ¿cómo es el Estado? Que parece que somos todos ninguno, pues ¿pierde agua el grifo? Pues que le den, cuando salga el grifo, el agua por todas partes y el daño sea brutal, entonces llama al Estado que solucione un problema que ya cuesta cientos o miles de euros. Yo creo que estoy de acuerdo con los alquileres baratísimos, estoy de acuerdo con la promoción pública,
pero estoy de acuerdo que el inquilino apañe con el mantenimiento. Porque entonces también el cuidado con la vivienda, un poco lo hablamos el otro día de la autoconstrucción, también aparece. O sea, cuando tú tienes que pagar el arreglo de la cisterna, tiras con cuidado. Si no es tuya y la paga el Estado, pues le doy con un martillo. Claro, ocurre esto. Pero sabéis, es como es el mercado de alquiler de Alemania. ¿Lo sabéis? Hay que enterarse. Tú haces un agujero para colgar un cuadrito, ¿vale? Y tienes que pagar una multa que te cae. Sí. O si no, dejas la pared exactamente como la cogiste al entrar. Pero eso es un contrato de alquiler también. ¿Cómo? El mío, es mi contrato de alquiler. ¿Sí? Te lo aseguro. Pues me parece muy bien. Claro, por porque lado. eso permite Porque si bajar. no, que tengo que arreglar una pared después de que pasó una manada de... Yo por algo dejo una fianza, que me da la fianza. Y No un te va a aval. ganar. Y un aval. Que si me dejas de pagar, tardo 5 o 6 meses en echarte como poco. Y ahí se fue la fianza y ya se fue todo mi beneficio. Con lo cual hay que ver. Vamos a ver, si queremos jugar, hay que ver. Lo de los Ahora desahogos ha está cambiado siguiendo el otro ritmo, ¿eh? Yo no quiero ponerme ahora aquí como cabecilla de... Pero yo creo que ahora Pero estamos hay viendo que todavía. entender todas las posiciones. Y os vuelvo a decir, el empresario, por definición, no es tonto. El empresario busca su beneficio. Y el empresario incluso puede llegar a tener beneficio en muy bajo alquiler. Eso es lo que hacen los fondos de inversión. Los fondos de inversión juntan los ahorros de miles de personas de muchos sitios, compran un edificio que alquilan a muy bajo, lo pueden alquilar a muy bajo alquiler. Lo que pasa es que si no tienes garantías con los inquilinos, Pero no es ya cuestión de empieza a dejar garantías. de ser interesante. Es así. Me lo estoy poniendo súper fácil. Empresarios, mantenimiento, cooperativa. O sea, seamos una empresa los habitantes. O sea, entonces la cooperativa se encarga. Aquí hay una que era la del Estado y otra es intervención individual. Eso ya hay, ya funciona. Nos montamos una cooperativa, pero tenemos el precio del suelo. Es decir, podemos construir, promovemos, pero el suelo va libre de precio. Pero la No lo podemos expropiar cooperativa nosotros, puede hacer privados. muchas cosas, y una de las que puede hacer es tener la gestión de los edificios públicos. O sea, tener la tenencia del edificio. O sea, no ser propietario o ser propietario colectivo. ¿Pero según dónde el sacas caso. el edificio? Puede ser estatal, pero la cooperativa gestiona. O sea, en lugar de que... Entonces, ¿para qué o sea, es la podemos cooperativa? promover que... Proyectos para cooperativa. El ahorro que tienes ahí es el beneficio. Estoy hablando de otro tipo de cooperativa. Estoy hablando de otro tipo de No vas a cooperativa. actuar sobre el suelo. No, o sea, pensemos que en lugar de hacer posible, o sea, o en la misma línea, ¿no? Hacemos posible que empresas privadas tipo, o que se llamen de economía social, o el tipo de la vivienda social en Francia y en Alemania, en realidad, que es la empresa que con beneficios fiscales y con subvenciones anuales se encarga de alquilar a las personas que necesitan una vivienda más barata. Bueno, si eso lo convertimos en una cooperativa que mantiene la gestión del edificio, aunque pueda ser de propiedad pública y el Estado fiscaliza cada 20, cada 40 o cada 50 años que nadie está realquilando, que no hay cosas raras, y es la propia cooperativa de, pongamos, 50 personas o familias, quien se encarga del mantenimiento, de la gestión, de que no, o sea, al final, ¿tiene que ser el Estado siempre quien nos vigile y nos ponga multas? ¿O podemos funcionar 50 personas controlándonos entre nosotros para que nadie haga ninguna estupidez? O sea, porque me tiene que venir a multar una Me sigue policía. quedando una pregunta, digo, yo no sé por qué esa necesidad. Es decir, si total el Estado construye, ¿por qué luego se lo va a dar a una cooperativa? Digo, bien, que le gestiona, le vigila y tal, no tiene que ser, pero no veo la necesidad. Está muy lejos de la realidad. O sea, el Estado es una cosa muy grande. Y quizá el órgano de gestión local, o sea, que 50 personas agrupadas luego en federaciones o en algo así, o sea, es la realidad de, o sea, igual que una persona que se ponga a pensar en la ciudad como, si pensamos en un plan general, que una persona participe en la definición de un plan general es una locura, bueno, no lo entiendo, pero es un nivel de gestión tangible para la gente, ¿no? El Estado no puede estar controlando 50.000 viviendas, 100.000 viviendas. No lo sé, me da un poquito tal. ¿Tú querías hablar? Fuerte, desde ahí. Respecto a la pregunta de por qué el Estado se debería dar una cooperativa.
mantenimiento de ese edificio, que igual puede tener una vida útil de 50 años, ¿no? El gobierno, el Estado, todos los instituciones del gobierno pueden pasar por diferentes partidos políticos, una política de vivienda completamente distinta, con otros presupuestos de vivienda completamente distintas, pero si el Estado se diera, no tiene por qué alquilar o vender, hay otras formas como la gestión de uso que explicaba Marta ayer. Si se diera la gestión a esa cooperativa, la cooperativa que se encargaría de gestionar, mantenerla y no dependería de la voluntad política que pueda existir en ese momento. Esa é a razón para que... Bueno, a min se me escapa un pouco a utilidade. É para informar de a Plácido que nós desobedecimos todas as normas do que había que facer. Estamos aquí... Que normas? En fin, estamos autogestionando aquí un debate. De que está pasando aquí? Home, incluso sobre o informal non pode ser formal, claro. A min síguese, escápaseme un pouco a necesidade de que o Estado ceda eso. Hai a posibilidade de que haxa uns órganos administrativos inferiores á propia administración local, pero semipúblicos, controlados por organismos públicos, democráticos. Pero bueno, vale. Hai outra cousa que é a cooperativa promotora privada, que vai ao mercado, que compra, en fin, que funciona cos seus límites. Hai unha dominancia, penso eu, dominancia de que o Estado debe intervir promovendo, construindo, en fin, como promotor. A xente pode... Que facemos co parque inmobiliario que hai? A xente ten vivendas en propiedade, que son moitas, que casi son suficientes. En fin, por aí, se rehabilitamos, se conservamos, en fin, hai un parque inmobiliario casi suficiente que podemos regenerar e hai que poñelo, esa propiedade, poñela no mercado. Unha maneira de facelo é obligando fiscalmente, é dicir, se non a pos no mercado, pagas moito. E se está no mercado e ten unha persona, hai unha persona que está residindo ali, en fin, non pagas nada. De alguna maneira te premian que pase iso. Ter o piso pechado ten un efecto secundario. E aquelas persoas que, bueno, que hai unhas vivendas que están tan deterioradas que necesitan un investimento tan grande e as persoas non o poden acometer en barrios degradados, no rural, en fin, en determinadas zonas que para poñer esa vivenda no mercado hai que acondicionala e eso hai moita xente que non chega, está moi lonxe das súas capacidades. E, polo tanto, están fora. Se lle gravamos aínda por riba fiscalmente, bueno, o único que pode pasar é que vendan eso e que pase a outras mans, esa vivenda que teñen e pase que se vaya concentrando. Un país como Galicia ou España ou que queirades pode permitirse, podemos permitirnos fomentar que haxa máis segunda residencia, máis. Dice, por que non podemos ter todos un apartamento en Sierra Nevada ou na praia ou un apartamento na aldea, ou un apartamento non, unha casiña ali para ir a pasar un fin de semana? Podemos permitirnos iso? Es que también hay mucha vivienda, hay muchísima ciudad fantasma, por así decirlo, que hay muchísima vivienda que prácticamente no sirve para nada. Que hay atrás en Madrid, se vio que había polígonos que están prácticamente desiertos. ¿Y qué haces con esos pisos? Porque por mucho lugar que pongas, la gente ahí no va a vivir. Se especula demasiado y ahora eso, ahora mismo, no tiene, yo creo que no tiene uso ninguno. ¿Qué hacemos? No, depende. Si fomentas la construcción de ese tipo de servicios en esa zona, sí puede... Le vamos a hacer la... para que pero... Tal y como está ahora mismo, está claro que no tiene ninguno. Debemos levar a xente a que acabamos esas vivendas e ponemos servicios para que a xente se vaya a vivir ali. Es que la gente que invirtió ahí, o la empresa que invirtió ahí,
invirtió sobre Solo la se aprende especulación golpes, y ahora que la premias llevándole a gente para ese sitio. Entón, deixamos aquelo en plan esqueleto monumento a Burbulla. Expropialo y haz algo, pero no lo o sea, no, ni lo dejes ahí como... Porque no volviendo para hacer un billete de 50 euros a la gente le pasa con carpetes que encima de que el Estado debe haberse quedado con ese vacío de las viviendas. Que no sabe, que no tiene dinero para hacer nada con ellas. Bueno, ya veremos. Pero es absurdo que haberse gastado miles de millones en un patrimonio que sigue en manos de los bancos. A de la Sareb, que sigue siendo otra vez el Estado de los bancos, lo que parte lo pone. Es una cuestión desconocida. Voy a introducir otra variable. Que solo ocupa 15 días en agosto. Hai unhas estadísticas que falan de que aproximadamente hasta un 30% do parque inmobiliario do interior das vilas galegas está en estado de ese uso sin uso. Uso, non tiene uso, vacacións. Eu algunha vez, cando fixen a tesis, botei algúns números, concretamente, pois, pensade, nun lugar como o Carballiño, donde hai 1000 vivendas en esta situación, un montón de emigrados, en México, non sei onde, vivendas desocupadas. Poñámoslle que cada unha costou 20 millóns de pesetas, vamos a falar en pesetas, que somos prehistóricos. 20 millóns de pesetas por 1000 viviendas son 20.000 millóns de hai. E que eses 20.000 millóns de pesetas con unha política social, económica, unha xestión adecuada, podían ter convertido o Carballiño, pois non vou a decir que en Hanover, pero en algo distinto do que en cambio enterrouse en formigón. Ese parque inmobiliario hoxe está inmobilizado, eses 20.000 millóns de pelas, botando números así daquela maneira, están aí inmovilizados. Pero pronto, moi pronto, cando pasen as segundas xeracións, aquelas vivendas incluso empezarán a convertirse en un problema, porque os fillos dos fillos daqueles convertirán aquelas vivendas en refugallo, en basura, coas que teremos que lidiar nun momento, é dicir, nos empezarán a costar incluso diñeiro. Quen gañou pasta en ese proceso? O Banco Pastor, a Caja de Ahorros de non sei que, o que vendía formigón. Eu creo que toda esa xente é a que ten a responsabilidade subsidiaria de resolver aquela situación. Non? O sea, tío, a Caixa Galicia, que é o Banco Pastor, que diches e financiaches toda esta trapallada, resolve agora. Tampouco está fácil. Non, non é fácil, non. Esa construcción, como hemos dicho antes, ha incrementado el PIB de España, que es lo que ha ganado todo el mundo. Ficticiamente. Sí, sí, sí. Que estuvo trabajando como obrero de la construcción y cobraba 3.000 euros, pues yo qué sé. Sí, sí. Lo vas a explicar. ¿Qué es lo que le parece a ficticio? O sea, eso ha valido también para eso. Sí, sí. No es tan fácil. Non é nada fácil.
non é un asunto... A nos quedas enterrado en hormigón, que es algo que así como, bueno... No, non é un asunto arquitectónico, muchos mas é. sueldos. No, hay muchos sueldos y mucha gente que ha vivido de construir esas cosas. Que no hubiese vivido de esto, claro. E o que entramos en crisis é cando a línea de personas que viven, que indica o número de personas que viven e obteñen plusvalías de toda esa historia, se detén e empeza a menguar. E empezamos, os que estamos aquí, a ter que pagar aquilo. Prefiero hacer otra comparación. Alemania vive de los coches, de industria pesada, que es un bien de consumo permanente. Entonces, habéis puesto un 14%. Son capaces de garantizar que tú vas a comprarte un coche y vas a estar 14% enterrado en esto toda tu vida. No lo haces una sola vez, lo haces poquito a poquito, cada 10 años, pero toda tu vida. Y encima hay ayudas del Estado para que no olvides comprar tu coche cuando... Y encima sí que no es una necesidad básica, porque no es una necesidad básica. Un coche, bueno, Estas non eran unha necesidade básica. bueno, algunas sí, otras no. En concreto estas post-vernáculas Esas eran no, unha necesidade conceptual. Esas no, vale. Sí. Después también comentabas que el hecho de la vivienda, la segunda vivienda es tradicional. Pero no es una cosa que se da de terreno. ¿Es una segunda vivienda? Sí, pero a mí que la gente tenga en su aldea, que no es lo mismo en Andalucía, por eso digo que la ley no puede ser la misma. La estructura gallega es muy radicalmente, muy distinta a Andalucía, ¿no? Aquí todo el mundo tiene pues, la casa de la aldea. Ojalá se pudiese mantener eso. Es que a mí me parece que esté mal. Es que puedes seguir haciendo la analogía de la seguridad social. Si quieres ir al médico y esperas una lista de espera, si te da igual tienes pasta y quieres fundírtela porque crees ficticiamente que es mejor o lo que te da la gana. Si tú puedes permitirte eso, pues te lo permitirás. Eu quero propoñer unha solución. A ver. Igual que algunhas destas bravas neoliberales, destas da London School of Academics, está gravándose, non? Propoñen que, por exemplo, aumentamos o PIB se queimamos os nosos coches e compramos outros novos. La casa igual. Coas casas igual. O sea, eu xa oín por aí que dice que ahora o negocio foi construir se enseña e agora o negocio tirar. Cojonudo. Que barbaridade. Claro, porque todo isto parte dunha mentira. E é supoñer que os recursos da terra son inagotables. Os recursos da terra son inagotables. Os recursos da terra non son inagotables. Perdona, No, diste que queres falar. Tema de debate, vivienda Baleira. De la página del Sareb. Sareb. Sareb ingresa 1.700 millones de euros y vende más de 8.100 inmuebles hasta junio, en este año. ¿Vale? 8.100 viviendas baleiras se vendieron este año. Pues a lo mejor lo que pasa es que sigue habiendo molinillo. Y ahora empieza a volver a haber molinillo. A lo mejor es el momento de cargar fiscalmente la vivienda vacía. A lo mejor es más lógico eso. Pero lo que está claro es que vuelve a funcionar la rueda. Entón, o que pregunto é, no Carballiño, se coñecedes o Carballiño, hai vivenda en altura, sí, 1000. Hai pisos por ali, o cuarto D, o tal, que son dun emigrante, está máis ou menos vale, o mellor ocupan 15 días, no mellor dos casos, tal. A proposta, para que facemos con eso? O deixamos así, isto está en vivenda secundaria, a deixamos, ou facemos algo para sacala ao mercado? Estes terán que vir a un hotel. A ver, é dicir, é que aquí alguén que estuvo en este ciclo do proxecto de Hábitat anteriormente, non me acordo, eran os da plataforma de barcelonesa. Observatorio Desk nos contou aquela chavala e alguén o dixo tamén en días anteriores que hai un invento, alguén malévolo nos meteu na cabeza que tiñamos que ser propietarios dunha casa, dun coche, dunha tele, dunha lavadora, dun non sei que, dun non sei cuánto, dun nicho no cementerio. Había outras formas, o time sharing, había a cooperación. Por que temos que ter todo eso aí?
Ahora, claro, xa pasou o tempo, eso está aí. Claro, Alguén ahora lle xa pasou interesou. o tempo. Alguén Agora nos hai explicou. unha situación. Hubo unha chavala que o dixo moi claramente, unha das conferenciantes que dixo: a Guerra Civil Española non acabou o 1 de abril do 39. A Guerra Civil Española acabou, non sei que día era do ano 63 ou 64, un día en que mostrou unha foto. Se ve un grupo de tipos en unha foto en blanco e negro, señores con corbata e bien vestidos, con un tipo, un deles era un ministro e estaba recibindo unha figurita de Sargadelos ou algo así, dos outros. Era unha foto que se veía que era antigua. Aquela escena era uns tipos dándolle un premio ao ministro de Vivienda, que daquela conseguira inventar o crédito hipotecario, conseguira, a través dunha lei de vivienda, facer que todos os españoles se hipotecaran. Dice, ese día se acabou a guerra civil, porque estamos todos pacificados, cogidos por los huevos, porque nadie se vai a revolucionar, nin alterar, si tes pendiente pagar 25 anos de hipoteca. Ese día se acabou a guerra civil. Deixamos de acceder á vivienda a través de herencia, de construirnos a vivienda nos mismos, de compartila cos pais, de vivir varias familias xuntas baixo o mesmo teito, a desear comprarnos la torre, el séptimo D, la torre que... Un operario, como era? Cada operario un propietario. Cada operario un propietario. Entonces, en aquel momento naceron realmente os males que temos aquí, creo eu. Pero nos convertiron en propietarios. Pintalo mal, dices, ten razón, pero hai unha anécdota que está publicada e a podedes encontrar facilmente, que é de un artigo de Horacio Capel, o xeógrafo, que está falando nun congreso sobre vivenda en Europa a todos os que están estudiando a vivenda en Europa nun momento dado. E entonces España, que destaca nas súas cifras porque todos son propietarios e aquí non hai vivenda pública, en fin, e tal, e el dice, aquí, e ademais o resto das cifras, dice, e ademais as taxas de pobreza e tal, un país casi en vías de desenvolvemento, e dice, pero este sistema permitiu que non só que crecera o PIB, que tamén é que os obreiros da construcción gañaran cartos con todo eso da burbulla e tal. Agora temos un lastre, que é un problema, pero tamén temos un valor que os que o botaron contas, moitos deles obreiros, que adquiriron unha vivenda, labregos, non só xente de cartos, que o pusemos aí, o sea, aquí todo o mundo é propietario a todos os niveis. Solo algúns, que sempre hai marxinais que non chegan a comprala, o sea, que crece un pouco máis, é o da provisionalidade. O estudiante aluga unha vivenda. Despois, a partir de un determinado nivel, se compra. E agora hai unha situación onde hai propietarios. Eso, no DAFO, se pode ver como unha debilidade, ou se pode ver como unha oportunidade, ou incluso como unha fortaleza. A análise é un pouco máis aberta. Hai que buscar a maneira de que os que vivan en propiedade, de que os precios probablemente baixen para que haxa acceso á vivenda, de que non haxa vivenda en procesos especulativos que, insisto, que hai un proceso especulativo dunha clase social especuladora que tal, que é mínima. A especulación que hai en España é unha especulación de baixa intensidade na que participan todos e deixan o piso e o venden 30 anos despois e ganan moitos millóns de pesetas. E os emigrantes e os outros compraban porque era un investimento, así se concebía. Ese é o conto que nos contaron. E ademais, porque a comparación aluguer-compra non resultaba rentable. É dicir, iban á compra porque pagaban pouco máis que un aluguer. Nas contas das familias, dos fogares, incluso das clases traballadoras. Eso que digo dos 300, 400 euros que o pagas prácticamente de hipoteca, que te daban unha hipoteca 30 anos, máis valor do que estaba tasado, en fin, daban moitas facilidades durante moito tempo e facilitaban moito todo isto. E agora hai un parque inmobiliario hai 40 millóns de españois, ou 46, 25 millóns de vivendas. Estamos aí, se vivimos un pouco en grupos, a 2,
tal, temos vivenda ben, todos, non? E hai unha parte que podemos prohibir ou podemos permitir, que é, aquí xa non se lle deixa a ninguén máis comprar unha segunda vivenda de residencia e facer unha segunda residencia, xa non digo nos primeiros no quilómetro da praia, nin o que este protegido por o plan de ordenación do litoral no caso de Galicia, senón ni gran, pero un pouco para ir ali ao que é do interior, o de Ourense, dice, nos descubrimos Xamil, agora xa non nos deixan ir ali nunca máis. En fin, ou se pode ter nalgún sitio, en Vigo, ou en algún sitio próximo do litoral, un apartamento na praia, ou que lle gusta a montaña ou tal, eso prohibimos. Prohibimos seguir crecendo en vivenda. Claro, aquí que hai arquitectos dirán, nós non temos problema, porque haberá que rehabilitar, porque isto é igual que dos coches, pero non no sentido de que un coche se tira e outro novo, porque, bueno, algún día nacerá eso de volver a recuperar a chapa e tal, pero aquí o que hai é coche novo, e a vivenda rehabilitala. Entón, o chollo está asegurado, non? Pero que hai tamén a posibilidade de decir, bueno, pode haber incluso urbanísticamente, en fin, vos sabedes máis que a min, pero decimos moitas veces, hai espacios que hai que colmatar. Hai que acabar a cidade. Porque tal como está, non funciona. En determinados espacios, eu algunha vez escoitei en concreto a Plácido, pero o mellor hai que descementar en algúns sitios. É dicir, isto foi un erro, custa moito desfacelo, pero o mellor hai que facelo. É dicir, desfacelo en determinados espacios. Porque levar a xente a vivir a 150 km de Madrid, onde non hai nada, supón uns gastos de consumo de enerxía para o planeta e para todos que dices, isto non ten sentido. Alguén, un iluminado, o fixo aquí, naquel momento lle deron cartos, despois non o deu vendido porque a xente tiña algo máis de racionalidade do que todo o mundo pensaba, dos que analizaban iso, e non funcionou. Agora hai alternativa, me dá igual falar de Miño, que falamos algunha vez. Que facemos? Acabamos isto e o enchemos de xente que se veña a vivir para aquí, ou que o compren para vir aquí de vacacións, para vir á playa. Ou xa non facemos nada máis, se deixamos... A mí me gusta moito a fotografía de moitos dos chalés que hai ali en Miño, nese esqueleto, con uns xardíns de toxos, porque é moi bucólico o xardín de toxos, porque o toxo é unha planta con mala fama, non? O sea, a chorima, que é unha flor bonita, e ali hai xardíns de toxos, todo cheo de toxos, que enchen todo, non? E digo, así me gusta ver este espacio, non? Sin máis. Iso sí, é un despilfarro. É unha sociedade que despilfarrou recursos, moitos, e iso é moi hispano, por moitos sitios, especialmente no litoral, especialmente nas coroas urbanas. Agora, a decisión de que se vai a facer con todo iso, eu entendo que é un gasto tiralo, pero levar a xente a vivir ali, a cabalo, levar a xente, o mellor é peor o remedio que a enfermidade, non? Porque é peor? Cal? Levar a xente a vivir ali. A longo prazo estamos desordenando máis mobilidade, saneamento, etc. Estás dando polo pago que te interesaba desde o principio, pero que chegan o combustible, o coche, todo o que vas a seguir usando. Se vas a estar tirando o custo da tua vida por vivir ali, perdendo o tempo en viaxes e tonterías que non... Vamos, que non é bo para ti, é bo para eles. Sigues dando polo pago aos mismos. Os que fixeron ali, pero tamén os que che venden todo o resto. Penso. Analizando a historia da Europa, miras no que pasou nos últimos 100 anos, e isto non é nada novo. Isto está pedindo unha solución que é unha burrada. Periódicamente, cada X tempo, se producía un conflicto que botaba todo abaixo. Resolvía o excedente de man de obra, puña Dresde no suelo, puña Rotterdam no suelo, etc. Levamos moito tempo de paz.
Y había... La civilización existe. Claro, eso, detrás, no estoy defendendo a acción bélica, no, detrás dos enxeñeiros militares e dos soldados, e o estamos vendo en Irak e en outros sitios, van os tíos coas excavadoras, as guías, as grúas e os proxectos de arquitectura e de ingeniería detrás do proxecto de acción militar. É unha acción económica de reconstrucción. A guerra é unha operación económica. Unha barbaridade. Reconstruir Europa por dúas veces é o que non quero pensar mal, pero seguramente algún descerebrado está pensando que necesita. Algún descerebrado. Sabémoslo, ¿no? Que temos que deixar que eso non ocurra, evidentemente. ¿Por qué la crisis de la construcción? Porque la gente dejó de comprar. Porque la gente, claro, ¿qué fue lo que pasó? Que los bancos liaron tanto, claro, la montaron tan gorda, que esa botella de agua valía €1, ¿vale? Dice, vas a comprar una, te doy 2, porque mañana sé que esa botella vale 2. El problema es que la liaron. Pero si no, eso del pocero, hubiesen vendido todas las viviendas. ¿Tú crees que no? Seguro. Porque como el pocero antes se han hecho cafradas mayores. Y todo vendido. Lo que pasó en el pocero es que tuvo mala suerte el pobre. Cogió el error de los bancos que liaron una de cuidado. Pero, ¿a quién le dejaban, cuando iba a comprarse una vivienda de 200.000 euros, le dejaban 300.000 y firmaba debajo? Es que la sociedad es tonta. Todos somos tontos. Pues también tenemos parte de culpa. Pues claro, todos hemos tenido parte de esas hipotecas a las cuales te decían, va a comprarse un piso de 100.000 euros, le dejo 200.000. Para la cocina, para sus vacaciones, para comprarse 18 coches, para, bueno, yo qué sé, no vaya usted a gastarse nada más que 100.000, por Dios. Y tú, que ganabas 30.000 al año, decías, bien, algo, vamos a ver, no todo está en las culpas no están todos en, no es nadie está exento de culpa realmente, ¿no? Y todas estas cosas que haga el Estado. Pero si todos estamos siempre haciendo lo mismo, ¿tiene la factura con IVA o sin IVA? Joder. ¿Y dónde salen los impuestos para pagar la vivienda de promoción pública? La hace el Estado con una maquinilla. Es que todos jugamos un doble juego, ¿no? Desgraciadamente. Y el problema es un problema cultural, ¿no? La propiedad es un problema cultural. Mala. Entonces, a propiedade que temos en España é un problema ou é unha oportunidade? Como colocades o lazo? É decir, a propiedade individual. Sí, o que temos aquí de como accedemos á vivenda, este sistema que temos, este é un problema. Vou dicir como é en Mozambique, que falaba outro día lá, continuamente falaba unha expresión que era dual, momento de uso a atribuição da terra. A terra é do Estado, como nos Estados comunistas, os nos que foron comunistas. O Estado dá o dereito de uso por X tempo. Aos estranxeiros non temos ningún dereito, non podemos acceder a eso. E os nacionales, en función do que van a colocar en ese suelo, teñen 2, 10 ou 50 anos. Ha pasado ese período, ou si deixas de utilizar o suelo, reverte no Estado. Se entende que a terra, igual que o aire ou que a agua, é de todos. Que usala, non. Moi ben, debería ser así, pero non é así. Aquí a terra, o solo é privado. Todo, basicamente. E progresivamente cada vez máis. Hasta incluso o que hai debaixo da terra, aí nas plazas da Coruña, o que hai debaixo da terra de Sevilla, é privado. Foise nos das mans. Sí, eso se chama, non o inventaches ti, estaba antes que nos chamase capitalismo. Que se chama capitalismo. Ese sistema de propiedade privada e cada un fai dentro dos límites que lle deixan, en fin, hai un marco regulativo e tal. Pero, aínda así, moitos outros países europeos, probablemente máis capitalistas que este,
non teñen este problema da vivenda, e non hai tanta vivenda en propiedade, e o aluguer funciona moito mellor, e sobre todo hai concellos que actúan, probablemente máis ricos, máis grandes, en fin, con outras capacidades, haberá que cambiar algo aí, non? Pero que promoven, e que teñen vivendas e que as construíron, en moitos casos as venderon, pero as promoveron históricamente. Tamén pasaron, efectivamente, guerras, pasaron cousas e tal, pero aquí agora temos, o aluguer é unha cuestión relativamente marxinal e hai a estrutura da propiedade. Con eso hai que xogar como unha oportunidade, non lamentarnos de decir é que isto é un lastre, que tal, senón decir, que facemos con isto? A partir de aí, as políticas intervencionistas pasan fundamentalmente por fiscalizar ben e poñer vivendas no mercado, controlar, probablemente, intervindo no mercado directamente, poñendo desde o Estado. Cando digo Estado, falo de todas as administracións, non da administración central, pero dentro do Estado, poñer vivendas tamén aí que regulen o precio, especialmente de cara ao aluguer, e que saian vivendas en aluguer, e ir regulando iso con un modelo que conserva o patrimonio rural, que permite conservar o patrimonio rural, pero fundamentalmente urbano. Decir, donde a mirande parte da xente, excepto algúns catastrofistas que poden pensar que dentro de pouco vai a chegar a gran hecatombe e que imos volver todos a cultivar patacas nunha leira por aí, tal, pero que o cabal é pensar que a sociedade é unha máxima en socioloxía. A sociedade pasouse dunha sociedade agraria a unha sociedade industrial e dunha sociedade rural a unha sociedade urbana. E ese proceso, ainda que o modelo de cidade cambie ás cidades menos congestionadas das que se plantexaron en algún momento, pero a sociedade tende a ser urbana. E as nosas están regular diseñadas, especialmente as galegas, están regular mal diseñadas. Unha cidade real moi difusa, de mala calidade, donde o viario son corredoiras, que estaban pensadas para carros de vacas que pasaban por ali, por os camiños, non? E iso se convertiu na vía principal de moitas periferias, non? O modelo ten que ser delimitar, ten que ser non, eu plantexo, delimitar unha área urbana limitada, dices, aquí esta cidade, neste interior, que comprende unha cidade tradicional, unha cidade compacta tradicional, e uns espacios periféricos que hai que roelos, hai que mantelos, non os vamos a tirar porque é demasiado. E fora de aí, hai que protexer. Xa non se pode construir máis. Dentro sí. Fora de aí, todo o territorio está protegido. Conservamos o patrimonio que temos. A cidade a colmatamos, evitando os procesos do mercado capitalista da gentrificación, o gentrification, o libre mercado, de dicir, ahora rehabilito este barrio como está de moda, e agora este outro, e tal, senón os procesos donde teña que sair todo o mercado porque se castiga fiscalmente que a vivenda non este no mercado. A que me está un pouco bella, pero me está residindo xente ali, a deixo de momento, non vou expulsar esa poboación. A conservo con esa renda. Na área urbana, a vocación toda, incluso os espacios agrarios que se conserven dentro da área urbana, é unha vocación fundamentalmente urbana. E o rural, o espacio agrario, ten unha vocación de parque urbano, que ten que conservarse incluso con explotación agraria, pero que ten un perímetro fixado, con línea moi fina, dice, ata aquí. E aí é onde se ubica todo, incluso a industria. Fora nada. Que é un modelo de ordenación xeral. Despois, para cada un hai que ordenar cada un deses espacios. Aí ten que haber vivenda.
houve un proceso de éxodo rural históricamente que a xente marchou de vivir na aldea e se foi a vivir á cidade e as casas das aldeas quedaron baleiras. Agora hai que conservalas como vivenda secundaria, fiscalidade cero, conservala. Na cidade, en cambio, fan falta máis vivendas e na cidade non que siga crecendo eso que estamos detectando de que crece ese rural manualizado, eso non pode ser. Ten que concentrarse nunha determinada área donde se pode ordenar a mobilidade. Esa foi a parte de meeting, así máis dura. Eso lle chamamos duro. Bueno, de meeting, en fin. O exercicio que queda para vos, se queredes, nun momento, é, non sei se queda ou non queda, un pouco de exercicio para cada grupo, é o diagnóstico da situación actual. En un cuadriño, nun esquema, poñemos fortalezas, debilidades, oportunidades e ameazas. E intentar encher iso do diagnóstico da situación actual. Un profesional, en fin, da arquitectura que pretenda facer algo máis que construir unha obra de arte, non? Sino que este no mundo, ten que, como se dice nos movimentos, pensar globalmente, ver un pouco como están os procesos e cal é a situación, actuar localmente, despois, no que este facendo, non? Pero saber un pouco cal é o modelo e o sistema e cales son as oportunidades o que hai o que se pode facer. Unha última pregunta. Quenes aquí, a man alzada, como antes, quenes deixarían miño sin acabar, que se cae, ou derrubalo, e quenes dirían, non, eso hai que acabalo? Os que o deixarían así ou derrubalo, quenes derrubarían miño? Sabedes miño, de que estamos falando? A man alzada, alguén? Espera, falta un dato. Derrubaríamos miño todos. Pero a opción é quen derrubaría miño e que paguen eles ou quen derrubaría miño pagando nós? Pagando nós, porque eles non van a pagar. Non é factible. Temos que pagar nós. Pois entonces derrubamos miño con eles dentro. O caso é, agora que facemos con eso? O deixamos así, é dicir, uns esqueletos, ou rematamos? No caso de miño que ainda está dentro dun área urbana. Sabes que te propoño? Sei que levan 2 horas aquí. Sin descansar. Sin descansar. Sí. Que o pensen mentras fan un piso ou toman unha Coca-Cola e que volvan. Sí, no, xa vamos a grupos, Vamos aos grupos. Vamos aos grupos, sí. Sí, porque foi moita... Está ben, ideo pensando. Vexo moi suave, como eso de... derrubamos miño e lo pagamos nosotros, que ellos no sabían lo que hacían. Pero, bueno,